2025. Sí. Sí, sí. Sí, bos días. Quería facer unha observación con respecto da acta. Na sesión de febreiro, no punto da moción do BNG con respecto a Castelao, o portavoz do Partido Popular fixo uns comentarios onde decía que o PP votaba en cara ao BNG, que sempre nos pretendíamos afastar do consenso e politizar a figura de Castelao. Entón, queríalle decir que hai unha condena que obriga a CRTVG que se retire o comentario que fai o portavoz do Partido Popular dicindo que o BNG non estivo presente no acto da Fundación Castelao. Segundo punto, decreto dictado pola Alcaldía dende o 20 de febreiro de 2025 a 26 de marzo de 2025. Terceiro punto, acción de conta de cese de novamente do tenente de alcalde e membro da Xunta de Goberno local. Cuarto punto, expediente 1324-2025 de acción de conta de liquidación orzamentaria de 2024. Quinto punto, expediente 2104-2025, aprobación inicial do crédito extraordinario 1-2025 financiado con remanente de tesorería. Carlos. Ben, bons días a todas e a todas. Pois, neste punto, efectivamente, trátase da modificación mediante crédito extraordinario financiado con remanente de tesorería, que, según se pone manifesto na liquidación orzamentaria do ano 2024, da que se acaba de dar conta, pois ascende a un importe de 10.604.838,96 euros. Repito, 10.604.838,96 euros. E repito a cantidade porque parece ser que o BNG, por unha parte, pois non se cree esta cifra, pois despois de todo o que se leva gastado, pois parece absolutamente irreal a mesma, pero creo que ainda máis grave o que se dice por parte do Partido Socialista, polo menos así se dixo en comisión, onde se fala da nefasta situación das contas do Concello. Nada máis lonxe da realidade. Basta únicamente pois observar o informe da intervención incorporado ao expediente de liquidación para ver que o orzamento en relación ao ano 2024 presenta un superávit de 167.000, pois casi 500 euros, que habrá que destinar a reducción de débeda por imperativo legal e que se cumpre, por tanto, o obxectivo da estabilidade presupuestaria. Pero ben, vostedes son moi libres de seguir con esa cantinela, mentres nós pois seguiremos facendo o que levamos facendo durante estes últimos 3 anos, que tratando de transformar o Porriño e de mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. E por iso traemos hoxe aquí outra vez este crédito extraordinario 1/2025 por importe de 677.000 euros para que se desglosa da seguinte maneira. En primer lugar, un contrato de emerxencia para a reparación do edificio destinado á protección civil. Trátase dunha obra de urxencia, non dunha obra ordinaria, como se dixo polo BNG tamén en comisión informativa, e para iso pois basta tamén acudir ao informe do enxeñeiro municipal que obra unido neste expediente, en donde se fala da situación lamentable que presenta a edificación, o completo deterioro do mismo, e que de forma inminente pois é necesario proceder á reparación do mismo para evitar situacións de insalubridade e inseguridade que afecta aos traballadores de protección civil. Por lo tanto, traemos aquí este contrato de emerxencia que foi adxudicado á empresa Naturgalia por un importe total, incluindo, en este caso, tamén a dirección de obra e a coordinación en seguridade e en saúde en 64.149,64 euros.
Traemos tamén dous saneamentos, o primeiro deles en Sobral e Iriz por un importe de 355.211,51 euros e o segundo en Seixo, Rotea, Pontellas por 199.140,26. É certo que estes expedientes xa foran tramitados no ano 2003, que formaban parte de unha liña de actuación integral do Goberno municipal, pero no proceso de contratación detectáronse nos pregos unha serie de erros que é preciso corrixir e por iso, ao non ser posible incorporar ditos créditos novamente por proceder do exercicio ano 2023, tramitamos novamente este expediente de crédito extraordinario. En tercer lugar, traemos o tema da reforma do mercado do Porriño, en concreto da aportación municipal de 48.500 euros, unha vez solicitada unha subvención en relación ao orzamento previsto do investimento previsto que é de 2.000 euros, solicitamos unha subvención á Consellería de Emprego, Comercio e Migración por importe de 160.000 euros. E finalmente, traemos tamén a subvención extraordinaria a marxen do convenio que existe co Concello para o balonmán Porriño. Eu creo que se isto xera de xustiza antes do que aconteceu o sábado, agora, por razóns evidentemente de interese público e social, creemos que está debidamente motivada e axustada esta subvención extraordinaria, tendo en conta, como digo, a participación europea e a carga económica en gastos de desplazamento e aloxamento que supón para o Club Balonmán Porriño. Consta no expediente o informe preceptivo da intervención municipal e, polo tanto, a proposta é aprobar inicialmente esta modificación orzamentaria consistente no crédito extraordinario por importe de 677.001,41 euros con cargo a remanente e unha vez aprobada inicialmente o expediente someterase a exposición pública previo anuncio no boletín oficial da provincia por un período de 15 días hábiles. Ben, estamos diante de dous expedientes, o que ven de modificación orzamentaria do 2025. E resulta que aprobouse por parte deste goberno municipal a finais do ano pasado un orzamento do 2024 e anunciouse por parte da alcaldía a moi pouco tempo de aprobar ese orzamento que antes de finalizar o ano estaba xa elaborado, ou estaría elaborado un orzamento para o 2025 e aprobado en tempo e forma. Estamos na actualidade, a finais de marzo, a gota sobre o primeiro trimestre do ano 2025 e o orzamento nin está en silla espera. E logo vimos os expedientes sempre que a mesma historia dicindo que son proxectos urxentes e inaplazables por siguiente exercicio. Cando sigo mantendo, e o Benega sigue mantendo que son proxectos previsibles e son de carácter ordinario, todos eles. Ben sexa subvención o balonmán, que, por certo, o normal é ter expedientes separados, ao menos por temática. Se son cuestións, expedientes de vías e obras ou urbanismo, poden ir xuntos, e se son de ámbito social deportivo, poden ir noutra parte separada, e non todo xunto como se pretende facer. E así, ter que decidir sobre todos eles con un voto sí, en contra ou abstención. No que iba, esa ausencia de orzamento traenos a esta proposta de expedientes. E logo hai outra cousa que se dixe na comisión moito máis grave ainda. Estes expedientes van con cargo ao resultado dunha liquidación do 2024. Esa liquidación do 2024, cando se convocan as comisións e hai acceso aos expedientes para analizar todo o expediente de liquidación, non está a disposición dos concelleiros de oposición e concelleiras. Temos acceso a ese documento de liquidación o mesmo día ou horas despois da convocatoria deste pleno que foi o venres. Consideran vostedes que é tempo suficiente para analizar a carga e contido dos informes que ten esta liquidación, que non son poucos e saben ben, para analizar con rigor e ten unha posición clara e sensata sobre os expedientes que hoxe se queren aprobar? Eu entendo que non. E vostedes entendían que non hai moito tempo.
o que antes era unha actitude de gobernos antes do seu que dificultaba a labor da oposición según o portavoz e hoxe en día alcalde, parece que hoxe o vosso comportamento non dificulta a labor da oposición, todo o contrario, parece que nos dades información de sobra cando non é así. Cando non é así. Entón, cambien as tornas. Pero sigo mantendo o edificio de Protección Civil, xo dixen na comisión, non é unha obra, será urxente ahora mismo, pero non é unha obra que tiña que ir por vía de emerxencia. Porque a situación deste edificio vostedes sabían con anterioridade. Sabían o ano pasado, sabían o anterior. E ven agora por urxencia, xa se contratou por urxencia. Non se escuden vostedes no informe último do técnico municipal, que é normal que diga cal é a situación do inmoble a día de hoxe. Ora, a planificación non depende do técnico municipal, depende dese goberno. E non acaba de entrar hai 2 días. Por tanto, esa urxencia, ese proxecto podía ir perfectamente nun capítulo de investimentos do plan do Orzamento Xeral 2025. Non vai porque non o teñen feito. A liquidación chega mal a tarde e cando queremos consultar e falar co servicio de intervención non están. Non están. A anterior interventor accidental está de vacacións e o que se incorpora un día a semana, señor alcalde, un día a semana, considera suficiente po volume do Concello de Porriño un interventor no Concello de Porriño? Os xoves. E dentro da convocatoria das comisións, se queremos consultar ese expediente de liquidación, con intervención non temos con quen consultarlo. Si iso é facilitar a labor de oposición, digo de novo. Respecto ás obras de saneamento. Si se detecta un erro material nos pregos de condicións, consideran que 2 anos despois, do 22, 23, do 23, 24 hasta o 25, é un tempo corto ou é excesivo? Donde está a urxencia inaplazable deses proxectos? Que pretende? Que traguemos un rato de muiño? O papel e a literatura e o relato poden facer o que queiran. A realidade é esa. Son 2 anos de retraso para correr un erro material nun emprego. Cando hai financiamento, iso que é? Boa xestión ou é unha xestión, nese caso concreto, deficiente? Asúmano. Non nos vendan un camiño de rosas. Porque non é así. Non é así. E logo, quería preguntar, porque sigo mantendo as dúbidas. Hai un informe que conclúe que o gasto, a liquidación do ano pasado ten un déficit entre o listado, o orzamentario de gastos e ingresos de menos 173.000 euros. Logo, axustado, resulta que é favorable. A propia interventora conclúe no primer informe que hai déficit orzamentario e é preciso un plan de saneamento financiero. No segundo informe rectifica, donde dicía unha cousa ten que dicir a outra, e hai superávit, e conclúe, si é certo que conclúe, que se cumpre a regla de gasto, cumpre esa lei financiera e cúmprese o estado de débeda. Vale? E nós aceptamos os informes de intervención. Pero queremos que nos aclaren certos temas, como é que no último pleno, onde se fai unha modificación orzamentaria con cargos remanentes e cando se dan de baixa unhas partidas xa aprobadas e logo se destina 1 millón de euros para o tema da auga de Vigo, o estado de liquidación aí era de 1 millón e pico de euros. Non era ni de 5, ni de 6, ni de 7, porque xa se le traera varios proxectos de investimento. Solo quero que se aclare iso a nivel de intervención. Con que non fago? Con vostede? Co responsable de Facenda, que é o alcalde? Ou co Ministerio de Intervención? Para ter unha posición clara e respecto a este tema. Solo quero que me expliquen unhas cousas e unha demanda razonable. Non é falar por falar. Solo creo que se me aclare iso. Cada serán de baixa, cada serán de alta e que se poña en ese expediente. Non que está. Pero se non botemos vostede do informe último de intervención con cargo a esa modificación orzamentaria do ano pasado. E cal era o remedio líquido de tesorería para gastos xerais disponible. Despois das modificacións orzamentarias do ano 2024. Solo quero que me aclaren. Se me aclaren hoxe aquí, perfecto. Se non, esperarei os xoves, falarei con intervención e que me aclare. De todas, estamos diante do expediente de aprobación inicial. E se consideramos que é motivo de alegacións, presentemos alegacións. Se consideramos que non é motivo de alegacións, non presentaremos alegacións. Agora, remato. A ausencia de orzamento
Só ten unha responsabilidade, e é a de vostedes. Non ten outra. E fago a pregunta, señor alcalde, responsable de Facenda. Cal é a data prevista de ter un borrador de orzamento para o 2025? A corto plazo ou vai ser a final de ano como o ano pasado? O mesmo orzamento que estamos viendo un axusto contable da liquidación do ano 2025? Esa é a dinámica? Ese é o rigor económico? Ben, pois para o Partido Socialista, evidentemente, a pesar do que diga o portavoz do Partido Popular, Carlos, o Concello atopase nunha situación económica que non é tan bollante como vostedes venden, no, carro exterior. E o resultado, se analizamos as palabras da interventora no primeiro informe, pois, como ben dice o portavoz do BNG, pois mostra que hai un déficit orzamentario, e despois rectifica, bueno, tampouco vamos a discutir, ¿no? Pero sí que claro que a finales de ano había 1,5 millón de remanente líquido de tesorería e de repente hai 10. Por qué? Porque non están en fase de gasto a maioría das obras que levaron, tanto en crédito extraordinario como en solvento de crédito ou durante o ano pasado, por ese motivo. E para máis un exemplo, vostedes o mes pasado trouxeron un PAI de plan de actuación para torneiros onde se requería dun 60%, o sea, de 9 millóns de euros para optar a subvención de 15. Ahora temos de remanente 7,5 millóns, nos veríamos abocados a pedir un préstamo entonces, porque xa non tendríamos disponibles os 9 millóns. Por iso decimos que a situación financiera non é tan bollante do que presumen vostedes. Se houbera 7,5 millóns de euros, pois, por exemplo, se tuvéssemos en conta que aquí se aprobaron que se aprobase unha partida orzamentaria para licitar, por exemplo, 2 campos de fútbol, como o de Louramal ou o de Pontellas, por exemplo, se tuveran en conta esas operacións aprobadas aquí, xa non sería de 7,5 millóns, xa baixaría a 6,5. Se contamos o 1 millón de euros que en decembro levaron de reserva para a deuda de Agua de Vigo, por prudencia financiera, xa baixaría a 5,5 millóns. E se xuntamos a deuda que temos, probablemente, presumiblemente, cando sexa firme e sexa líquida a deuda das canteiras de Atrios, e cando sexa líquida a deuda do Concello de Vigo, pois precisamente quedaremos a cero e veremos abocados a un plan económico-financiero, subir impostos, seguramente, ou recortar servicios. Non hai máis solucións que esas. Ou iso, ou endebedarse. E a situación económica non debe ser moi boa, porque vostedes, xa a interventora no seu informe, dice que hai unha débeda de 2,900,000 euros de deuda financiera. Por tanto, todos esos arcoíris, todo ese fumo co que venden todo o seu traballo financiero, pois, me parece que non, me parece que son pois iso, un pouco de irrealidade e ser un pouco irresponsable tamén cos proxectos, non? E despois, en canto aos proxectos, non nos vamos a discutir que sean necesarios os saneamentos, evidentemente, deberían vir por separado para votar. Non ten nada que ver a subvención do Balomán Porriño, que, por certo, desde aquí felicito polo resultado, felicito a xunta directiva, o corpo técnico, e a afición e as xogadoras, sobre todo, ¿no? Que son as que vencen aí, ¿no? E sobre todo tamén as persoas que fixeron polo balonmano en Porriño, que chegase ao punto onde está os creadores do balonmán Porriño. Tamén hai que acordarse do Spol e o círculo recreativo, non só o balonmán Porriño. E se falamos desa subvención do balonmán Porriño, me gustaría que se destinase tamén, que se crease unha bolsa, nós estamos a favor, para todos os deportistas que compiten en un campeonato de Europa. Fago unha mención aquí a Iago Martínez, veciño de Atios, que compite por toda Europa, e non ten ni unha bolsa para acceder, e debería tela. Xa sei que ten unha subvención individual, pero debería facerse un concurso público para todos aqueles deportistas e clubes que compiten a nivel europeo. Por iso me parece que vamos a apoiar, pero que deberían vostedes incluir en este punto orden do día esta solicitude que se faga pública como unha convocatoria para todos os deportistas de alto nivel de Porriño, que sempre o levo dito que se debería facer. E despois as obras, a obra de protección civil ali nas Gandas, bueno, me parece que coñecemos a situación do inmoble como está, considero que é insalubre incluso, creo, a diferencia do BNG, creo que é unha obra que debería ser de emerxencia, ¿no? Sí ou sí hai que facela. Por tanto, non vamos a bloquear estas obras, pero sí que advertimos, igual que o falla interventora, da situación que non é tan bollante como vostedes dicen. Gracias.
Sexto punto, expediente 2157-2025, aprobación inicial do suplemento de crédito 1-2025. Carlos. Ben, en este punto, pois, efectivamente, unha modificación orzamentaria, esta vez mediante un suplemento de crédito, financiado tamén con remanente líquido de tesorería para gastos xerais. O importe deste suplemento de crédito é de 2.576.899,68 euros, que se desglosa da seguinte forma. En primer lugar, a ampliación do Centro Cultural e novo auditorio, exclusivamente en relación á anualidade do ano 2025 por importe de 950.000 euros. Sabemos, porque o teñen dito en varias ocasións, que a vostedes pois discrepan da ubicación que este goberno pois decidiu para o tema do auditorio municipal, pero que escasamente ou en poucas ocasións discuitamos era saber cal era a alternativa que vostedes tiñan para a ubicación deste auditorio. Falouse en algunha ocasión dos terrenos que están situados ao lado do centro de salud, ao lado do xulgado, que se corresponden co sur PPR 2, pero esquecen vostedes decir que ali, en ese ámbito, hai máis de 300 fincas que se lle enviou a todos unha notificación por si estaban interesados en proceder á venta, únicamente contestaron 17 personas. Polo tanto, se inicia un expediente para a adquisición de todos esos terrenos con toda a problemática que poida surgir o mesmo, pois miren ustedes o tempo que votaríamos en adquisición destes terrenos, que como mínimo sería, xa tirando polo baixo, ano e medio e 2 anos. Tampouco dicen vostedes que habría que proceder ali, se a ubicación que vostedes consideran máis axeitada a modificación do plan xeral de ordenación municipal, esa modificación puntual, pois digan vostedes tamén o tempo que levaría esta modificación, e votémoslle tamén polo baixo pois ano e medio, 2 anos. E despois habría que facer un proxecto, habría que licitar, habría que adxudicar, habría que construir, con toda a problemática que se podía producir no medio de todo ese proceso, pois, digamos, tamén haber o tempo en que tardaríamos en iso 3, 4, 5 ou 6 anos. Por lo tanto, estaríamos esperando por un auditorio outra vez 7, 8, 9 ou 10 anos. Entón, a alternativa considero que a máis viable sería esta, en donde tiñamos un terreno que nos cederon gratuitamente en virtud dun convenio urbanístico e, polo tanto, con independencia de que ustedes poidan considerar que a ubicación non é axeitada, pois nós discrepamos desta consideración e consideramos que Porriño vai a ter un auditorio de calidade, un auditorio para unhas 400 personas e, polo tanto, é o nivel de auditorios de concellos que se encontran pola nosa contorna. En segundo lugar, teríamos tamén a creación de 132 plazas de educación infantil. Aquí hai 2 subvencións concedidas ao Concello, ao Aveiro, de 2 órdenes da Xunta de Galicia. O importe desta subvención é 1.313.261,86 euros, e dado que a cuantía do orzamento para o proxecto denominado Escola Infantil de Budiño pois ascende a 1.718.671,12 euros, faise necesario a necesidade de aportación municipal por un importe de 405.409,26 euros. En terceiro lugar, o novo espacio público no contorno da Rúa Pío XII. Aquí, pois a Deputación Provincial, en datas recentes, outorgou ou concedeu unha subvención ao Porriño, o Aveiro, da convocatoria do Plan Provincia Extraordinaria, Provincia ou Plan Extra. O importe da subvención é de 1.100.000 euros, e tendo en conta o orzamento deste proxecto de 2.076.926,24 euros, a chega municipal neste caso é de 976.926,24 euros. E finalmente, o acondicionamento exterior do entorno do complexo deportivo do Porriño, tamén o segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas outorgou ao Concello do Porriño o 14 de marzo deste ano pois unha subvención de 204.404,30 euros, e tendo en conta o orzamento deste proxecto de 448.968 euros, a chega municipal neste caso sería de 244.564,18 euros. Consta tamén no expediente o informe preceptivo da intervención municipal e, polo tanto, a proposta é a aprobación inicial
desta modificación orzamentaria mediante un suplemento de crédito con cargo a remanente e unha vez tamén aprobada inicialmente, pois someterase o expediente a exposición pública previo anuncio de publicación no boletín por un período de 15 días. Nada máis, gracias. Carlos, eu creo que perdemos a noción das cousas ou perdemos a memoria, non? Si é certo que nos mantivemos e mantemos a posición de que a ubicación escollida por vos para o auditorio non é a máis adecuada. Iso e seguiremos mantendo, inda que se conclúa agora, inda que preste un servicio mellor do que é na actualidade, que seguramente vai ser mellor. Agora, nós non discutimos iso, nós sempre discutimos que o auditorio podía aproveitarse unha nova ubicación con un auditorio moito máis completo no sentido que non só fose unha sala, sino tener servicios complementarios e un entorno exterior acorde a ese edificio que eu sei que aí, onde está, non se vai prestar. E ten unhas carencias exteriores moi importantes, e sabedelo ben, e sabe que redactou o proxecto. E coa modificación da contorna da rúa Fernández Arial, mellora en parte, pero non suficiente. E sabedelo perfectamente. A parte por ser unha rúa que nos vai modificar a súa inclinación que ten, e unha pendiente. Non falamos dunha platea distinta e un espacio público onde a xente pode estar fora do auditorio, como é habitual en centros deste tipo. Pero logo atreverse a decir que a ubicación no plan parcial ou no sector previsto para o plan parcial frente ao centro de saúde, esa ubicación que nas colleu e que la puxo sobre a mesa fostes vos, foi o alcalde e foi o Partido Popular. Así encargou unha valoración dos terreos para logo facerse un terreno con parcelas aí, con esa finalidade. O Benega nunca puxo sobre a mesa esa opción. Fostes vos e destes marcha atrás. Os motivos é o que acabas de dicir, e é razonable. Era unha zona urbanizable, moi preto do que é o río Fonteliño, con unhas modificacións do plan xeral que había incluso sectorizar máis para ser máis viable ese ámbito, e dificultaría a corto plazo ter ese espacio para iso. E aparte, para nós non sería o mellor sitio. Pero hai opcións que non sean públicas na día de hoxe, hai opcións que se podían negociar e interesarnos, porque este tema xa levasa 2 anos. 2 anos, non? Mire cando se redactou o proxecto de aí de arriba, de Pío XII. Podíase negociar. E hai parcelas disponibles, hai 3 parcelas disponibles, hai que escoller cales. Hai no plan parcial do PR número 5, se non me equivoco, o PR número 5, que é o de Pino Manso, aí xa hai un plan parcial aprobado, aí xa hai terreos que xa son públicos, ainda que o actual promotor quere modificar ese plan parcial, pero xa hai terreos que xa están cedidos e son públicos con cargo ese plan parcial. Logo hai o ámbito do PR número 7, que é o de préstamo, onde hai un convenio xendía, onde se paga un alquiler para uso de aparcamento, que incluso vostedes fixeron obra de urbanización que non podían facer, porque era con cargo o desenrolo do plan parcial. Aí se pode negociar. E hai o ámbito da zona comercial na guía, onde se podía ser outra posible ubicación. E as 3 ubicacións non están tan distantes do centro. E as 3 ubicacións darían lugar a un espacio dotacional adecuado para o Porriño no futuro e adecuado no seu entorno para unha zona amable, unha zona ben construída para que fora do auditorio haxe servicios complementarios. Incluso todos eles con opción de aparcamentos soterrados, que é un complemento de servicio para ese tipo de instalacións. Vostedes nunca abriron a vía, parece que agora están dando conta que ese non é a ubicación. E o que primou aquí é o corto plazo. O primou aquí é
antes de nada, ter un proxecto para dicir que temos un novo auditorio, pero non pensando un proxecto a futuro e máis completo. É a súa decisión. Pero estaban na mesa. E é certo que todas elas, menos unha, que están xa aprobado plan parcial, requiere modificación puntual do plan xeral. Pero resulta que vostedes están máis preocupados, en vez de modificacións puntuais do plan xeral para usos dotacionais do Concello, están máis preocupados por facer modificacións de ámbito privado, impulsadas por promotores privados. E poñolle exemplos. O da central, por exemplo. Aí non hai ningún tipo de interés xeral. O de Domingo Bueno, que non votamos a favor ese. Corrixe, o que xa se intentou corrixir, vía remotarías, pero corrixe unha alineación, non para favorecer o promotor que infrinxiu no seu momento a normativa vixente, senón para deixar na legalidade os promotores, os propietarios dos edificios colindantes. Se saben nese caso que son iniciativas privadas, por que nos pudo impulsar, facendo un estudio adecuado, de modificacións puntuais, negociando con aquilo, con os propietarios, para uso dotacional? Vale. Señor alcalde, se eu falo do tema urbanístico, porque quen puxo sobre a mesa foi o seu portavoz, non foi eu, Quen puxo sobre a mesa o tema ligado ao expediente económico que este, o tema da ubicación do auditorio, non foi o portavoz do BNG, foi o seu portavoz. E eu só estou contestando ese tipo de posicionamentos que nos achacaba a nos e non é certo. E non é ningún tipo de máster, é un tema de opcións. É un tema de opcións. Este suplemento ten outras partes, non? É certo, hai partidas, o tema do auditorio, hai distintas anualidades, habrá que facer a parte municipal, pero logo hai unha exerción de crédito con cargo a subvención e quere suplementarse con cargos, con fondos propios, con cargos remanentes, esa subvención. É o tema do acondicionamento do entorno das instalacións deportivas municipais, non? Unha vez máis, estáse comprobando que prevalece a urxencia, prevalece o acondicionamento superior de superficie sobre planificar a futuro servicios municipais. E o entorno, onde están as pistas de pádel, o entorno da piscina, onde se dega o aparcamento de superficie, vostedes consideran que é suficiente con actuar sobre a superficie, cobrir as pistas de pádel, ou reordenar o aparcamento para que en vez de coller 200 plazas collen 205, ou pode irse máis alá e facer o que xa algún día nos puxemos sobre a mesa, incluso xa hai moitos anos, e hai copia do estudio das plazas que poden sair dese entorno en doble altura, porque a parte do arriba así favorece coa rúa Vázquez Varela de entrada e saída eses aparcamentos, porque nos pode planificar pensando no futuro unha zona de servicios, pabellón, as escolas, xulgados, tesorería de saúde social, centro de saúde. Non é un sitio adecuado para pensar nun espacio público como ese, de facer en 2 ou 3 alturas, que incluso permitiría unha obra máis complexa, aparcamento soterrado nese ámbito. E non estar ás pensas, e dixeron na comisión, que os aparcamentos hoxe en día que están habilitados en superficies privadas vía convenios e arrendamentos é algo temporal, algo que presta un servicio, algo que resolve unha situación a día de hoxe, pero non
resolve o futuro cando esas parcelas se edifiquen. Porque nos actúa pensando máis alá, e aí nesa superficie tamén conseguir financiamento, se é propio, e se non é outras administracións, e facemos unha instalación de aparcamento soterrado nese ámbito, porque pode facerse. O terreo así o permite. Iso é pensar a corto plazo, e non pensar máis no futuro sobre as cousas e sobre os servicios públicos que son necesarios. Nos vamos a absternos nestes puntos, non descartamos alegacións ao respecto e debían darlle unha volta a este último punto que acabo de mencionar. Sí. Bueno, o Partido Socialista xa mostrou a súa postura anteriormente na parte económica, non? Queda claro que nos consideramos que económicamente o Concello non está ben, volvemos a repetilo, e os informes de intervención así o dixeron hasta decembro e agora en marzo, atopámonos con 9 millóns de euros máis na conta do que decía a interventora no mes de decembro, cousa que non, xa vos dixen que era irreal. Non, é real, sabes por qué? Porque se resetea, o que non se consume entra en fase de gasto se resetea. Por iso pasan a 10 millóns de euros. Onde está licitado o campo municipal de Pontellas que vostedes aprobaron? ¿Dónde está o Lourambal? ¿Dónde está o millón de euros de Vigo? ¿Dónde está nese informe? ¿Dónde está? ¿Dónde está neste informe de remanente que vos fan? ¿Dónde está? Iso que estamos preguntando tanto Pedro Pereira, tanto como David Alonso, soy o BNG. Eu que estamos preguntando, nada máis. E desde intervención, o interventor actual, que leva 14 días, tampouco o deu solucionado. Nin anterior, nin este. Non sabían especificar nin desglosar o que estaba comprometido. Iso é o que se atopou esta oposición ante este pleno. Por iso decimos que é irreal, porque as contas non dan. En cuanto ás obras, nós podemos estar de acordo co acondicionamento do pabellón. Evidentemente, o tema da cuberta da pista de pádel é un tema que levamos reclamado continuamente, non nos vamos a poñer. Ahora, a reordenación que se plantea en ese entorno, nos creemos que se poden aforrar cartos con un sinxelo xesto, como, por exemplo, de limitar ou regular a zona de estacionamento temporalmente, con un límite temporal de estacionamento. Cousa que actualmente non pasa. Aquilo parece un caos continuamente, ustedes o saben, e con unha simple regulación, límite temporal de estacionamento, non faría falta gastar cartos en reordenar nada. Me parece unha obra innecesaria, esa. E, sobre todo, disfrazando dunhas colocacións de paneles naturais que ali non veñen moito ao conto, a verdade. Non veñen moito ao conto. Me parece máis algo de facer por facer, gastar cartos públicos, que por a necesidade desa obra, salvo o da pista de pádel. É moito máis necesario nese entorno cambiar o teito dos dous pabellóns, que sabedes que está en difíciles condicións, ou mesmo virán fotos aéreas de como está, e creo que iso é moito máis urxente que a reordenación dese espacio, que chegaría solo con limitar temporalmente o aparcamento e non faría falta incluso nin facer a obra que propón o BNG, que sería un aparcamento soterrado. Penso que hai que ter un poquinho máis de responsabilidade cando se trata de cartos públicos, non? E despois non vamos a entrar a discutir as plazas de educación infantil, por suposto, le hemos reclamado xa durante 3 anos no Parlamento Galego que se doten esas novas plazas de educación infantil en Porriño, non vamos a votar atrás, evidentemente. E o auditorio o mismo, non? Eu creo que xa non é que digo BNG, dice todo Porriño, sin pedir o carné, nin do Partido Popular, nin do Partido Socialista, nin do BNG, dice que a ubicación non é a idónea, non é a mellor. Así que nada, o Partido Socialista vai a abster, non se vai a opor a estas obras, pero sí que advertimos outra vez da situación económica de tempo a tempo. Sétimo punto, expediente 1294/2022, aprobación definitiva do Plan Parcial Sur PPR6. Carlos. Ben, neste punto, no pasado pleno de día 25 de setembro do ano 2024, pois aprobouse inicialmente o Plan Parcial Sur PPR6, someteuse o expediente a exposición pública durante un período de 2 meses, no cal non houve ningún tipo de alegación ao respecto, e solicitaron os informes sectoriales que eran necesarios.
En este caso, o 18 de decembro do ano 2024 recibiuse o informe da Dirección Xeral de Aviación Civil. O 5 de decembro do ano pasado o informe da Delegación do Goberno da Área de Fomento. O 5 de decembro tamén do ano 2024 recibiuse o informe da Dirección Xeral de Enerxía e Minas. O 20 de xaneiro deste ano o informe da Secretaría de Estado de Telecomunicacións e finalmente o 17 de febreiro do ano 2025 recibiuse o informe da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Todos estes informes son favorables, consta tamén no expediente o informe preceptivo do secretario municipal e, por lo tanto, sometemos a consideración deste pleno a proposta de aprobación definitiva do Plan Parcial do Sur PPR6. Gracias. Ben, neste expediente xa no seu momento, con a aprobación provisoria, pois nos consideramos que a modificación que se fai respecto ao proxecto anterior, onde se modifican as alturas, donde se reubican os espacios públicos e gañanse superficie en espacios públicos con maior aproveitamento en altura, deixando máis en horizontal, libre, estamos de acordo. O informe de Dirección Xeral de Patrimonio si fai un estudio e hai unhas cartas e referencia ao tema da nave de curtiduría. Aí hai unha parcela colindante con este ámbito do PPR número 6, que é a parcela cedida en base ao convenio con Champions, que logo pasou a Carrefour, donde está a casa que se ardeu, está ali en estado de abandono. Hai un canastro que foi reubicado no seu momento, liberando da parcela que se fixo a esplanada. E hai elementos ligados á fábrica de curtidos que a Dirección de Patrimonio considera que debese catalogar. E o que pedimos é que haxa o máximo maior respeto a estes elementos e que o Concello tamén elabore, que o Partido Popular elabore algún tipo de proxecto ligado a ese ámbito que está ahora mismo en desuso e abandono. Nos votaremos a favor. E é un ámbito que vai crear nova vivenda no Porriño, que tamén é necesaria, e a ordenación, pois creo que vai ben co ámbito no que está ubicado. Bueno, pues o Partido Socialista tampouco se vai a opor a esta modificación que traedes. Está claro que todos os informes están de acordo, non son favorables. Pero sí que nos preocupa, de cara a un futuro, e tedes que velo, o informe da interventora, da arquitecta municipal, de Confederación Hidrográfica e de Consorcio de Aguas do Louro, onde advierte de que o caudal de agua posiblemente non sea suficiente e que a rede de sumidoiros que non poida resistir as pluviais. Tamén incluso a arquitecta municipal e o Consorcio e a Confederación chegan a pedir un estudio de caudal de agua para esa zona, estudio que non se axunta a esta modificación parcial e creemos que pode traer problemas. Nos creemos que deberíades mellorar iso ou aclaralo, incluso que se quede encima da mesa a espera dese estudio, para non meter a pata e non comprometer esta modificación. Aí queda a proposta. Que quede sobre a mesa, non? Hai unha petición. En contra, abstencións, votos a favor do punto, en contra, abstencións. Todo punto expediente 2256, constitución da mesa de coordinación e seguimento da situación sobre violencia de género. Ben, aquí o que se propón é constituir de un xeito oficial, de un xeito formal, a Mesa de Violencia de Xénero que xa ven funcionando, está constituída desde o ano 2010 e ven funcionando conforme unhas pautas establecidas no seu momento pola subdelegación do Goberno. Na última reunión desta mesa, que se celebrou o 20 de xuño do ano pasado, pois acordouse que se debía proceder á constitución formal da Mesa de Coordinación e Seguimento das Actuacións sobre a Violencia de Xénero. Hoxe o que traemos aquí, esta proposta de constitución desta Mesa de coordinación,
ca Constitución que se fai referencia no punto segundo da proposta emitida polo personal técnico do CIN. En terceiro lugar, tamén se indican cales son os obxectivos desta mesa. Trátase, como digo, únicamente desta Constitución formal. O vindeiro pleno, pois, según se me indica pola Concelleira de Igualdade, pois xa virá o regulamento de funcionamento desta mesa de coordinación. Nada máis. Ben, bo día. Con respecto a este punto que traen da Mesa de Coordinación Interinstitucional, pois, como xa recolle o expediente, pois son medidas que veñen propostas ou recomendadas nas dúas leis, na estatal de 2004 e na galega de 2007, polo tratamento da violencia de xénero, e forma parte do plan do obxectivo número 661 do quinto plan de igualdade, que veñen de aprobar este goberno como nos xa temos denunciado, sin ter a participación de nin axentes sociais nin políticos. Ben, a mesa en sí, pois, é un formalismo, como xa decía o portavoz, xa ven funcionando desde hai anos e xa sigue unhas indicacións claras de quen pode estar presente en esa mesa, pero o que é o plan que, digamos, recolle esa medida, pois nos parece que require un par de observacións. Bueno, un par non, realmente requeriría un asunto a tratar no pleno, pero como non foi debatido en pleno, e está relacionado, aproveito para dar algunhas, matizar algunhas cuestións. O plan de igualdade pretende ser un conxunto de medidas logo de facer unha diagnose da situación de xénero no Concello para poder abordar a eliminación da discriminación por razón de sexo. Nos parecenos que a diagnose que se fai no plan é moi pobre, basicamente fai unha referencia demográfica simple ao número de habitantes que ten o Concello e divididos por sexo, e logo desa radiografía parece difícil facer un informe de impacto de xénero riguroso. A denominación do propio plan na primeira folla, desafortunadamente, arranca chamándolle o plan de igualdade entre homes e mulleres, é dicir, todas as accións positivas van dirixidas a corrixir situacións de desigualdade e entre elas está a de nomear directamente a muller e non poñer o primeiro lugar o home cando estamos falando dunha violencia estructural e unha discriminación positiva. Hai outros erros lingüísticos de linguaxe non inclusiva, falase de destinatarios, falase da figura institucional que recalla na alcaldía, cando consideramos que pode ser a concelleira a persoa con cargo e responsabilidade delegada a que digamos, abra o propio plan. Pero, bueno, o alcalde xa nos ten acostumados a sair en 9 de cada 10 fotos nos homenaxes a muller o día 8 de marzo, como lle teñen afeado nas redes. E en cuanto ao corpo do plan, nos parece pobre porque non se priorizan medidas, é un calendario con unha consecución de medidas, pero sin un prazo de execución concreto. Tampouco se identifican nin os medios, nin os recursos, non se precisa para a implantación deses obxectivos, quenes van a ser as persoas específicas ou responsables dese seguimento, ni se fai ninguna referencia, por certo, á praza da técnica de igualdade que o Concello, o BNG, ten solicitado en moitas ocasións para ampliar a plantilla do personal. Por veces falase do Departamento de Normalización da Igualdade, non sabemos se o mesmo que o Departamento de Igualdade, non sabemos tamén quen forma parte deste departamento, se se refire ao CIM. A dotación económica é totalmente inconcreta, fala de poder contar con financiamento de outros organismos e di tamén que conta con partida municipal de todas as concellerías do municipio. A mí gustaríame saber se existe unha partida de plan de igualdade en cada unha das súas concellerías, xa sei que non,
pero, bueno, o papel todo sostén e vostedes recollen eso no plan, non? Fálase, por último, digamos, na forma, fálase de que a avaliación se fai a avaliación do plan ao final da vixencia do mesmo, cando normal é facer informes de seguimento e que antes da conclusión da vixencia dun plan xa se teña feito un análise para saber en que punto nos atopamos, cuáles son os progresos obtidos, si se deron obstáculos e solucións que poidan atallar, digamos, eses impedimentos. Básicamente reducen a intervención deste plan aos talleres nos centros educativos. Falan incluso de... teñenlle moita fe a un díptico do que falan, indicadores de que o número de dípticos entregados á cidadanía son os que van a poder medir a efectividade de algunha das medidas. O único díptico que temos en este momento é o que se editou ante a legislatura da concellera nacionalista Cami Moreira. Tampouco hai ninguna referencia ao protocolo fronte ao acoso sexual ou por razón de sexo. Sí que estamos de acordo con algunhas cuestións básicas como a formación en xénero, tanto para o persoal político como técnico, e iso nos axudaría a evitar declaracións desafortunadas como o do alcalde cando outro día facía mérito do número de consultas do CIM. Gracias. Hai algún erro, propoñen andainas saudables tanto para mellorar a calidade da vida das mulleres en situación de risco como para erradicar a linguaxe sexista en todos os documentos do Concello. Eu creo que hai cuestións que requiren seriedade para que os discursos teñan consideración. A partir da páxina 23 deberon cansar de escribir en galego e pasan directamente a falar en español. O sea, hai traballos de esos que se exixe máis concreción do que vostedes aprobaron a porta pechada sin contar nin coa participación política nin cos axentes sociais. Outra cousa que se bota en falta a hora de defender esta constitución da mesa é que non o defenda unha concelleira. Quer dizer, son 7 as dedicacións exclusivas que teñen. A concelleira de Igualdade hoxe non pode estar e xa excusou a súa ausencia, pero, gustaríanos que a participación política das mulleres fora tamén parte da igualdade real que pretenden promover en este documento. E nada, unha última cuestión que sería pregunta. Esta mesa de coordinación está formada por axentes que están dentro da actuación de situacións de violencia de xénero, pero nos gustaría saber, xa que queda fora o resto de corporación institucional, de que maneira se van a trasladar os acordos ou todas esas deliberacións que poidan ser de interese para concienciar e sensibilizar no tema de que a igualdade é algo que atinxe a toda a sociedade. O sea, de que maneira se vai a poder dar públicamente traslado daquelas cuestións que se traten. Evidentemente non falamos dos casos particulares, dos casos que sexan máis complexos, sino de aquelas pautas de actuación que sexan beneficiosas. Gracias. Dende o PSD da PSOE estamos totalmente de acordo con esta creación desta mesa de coordinación de violencia de xénero. O único que si votamos en falta é que non exista representación dos grupos políticos da oposición. Todas as ideas que se podan poñer en valor para facer e tomar medidas acordes para a violencia de xénero terían que ser benvidas. Está claro que coa oposición nos está contando. Despois, gustaríame tamén saber se nesta mesa de coordinación se vai insistir a abogar porque se volva a implantar no cuartel da Guardia Civil a unidade de Biogen,
que existía antes, que acompañan dous asentes que, dende logo, traballaban a prol man con man co CIM e funcionaba moi ben. Gustaríame saber se esta reivindicación é unha das melloras que se poden recoller nesta mesa de violencia de xénero. Polo demais, todo o que se poda facer, todas as alternativas, todas as opcións que veñan a mellorar a igualdade e que disminúan os casos de violencia de xénero que, por desgraza, en lugar de disminuir, aumentan, pois benvidos sean. Así que, dende o PSDG-PSOE, aínda pensando que teñen moitas cosas, tal como dicía a miña compañeira do BNG, que se podían mellorar, pois creemos que é necesaria. Gracias. Do BNG para instar a protección do río Louro a través da figura de protección enil. Marcelo. Ola, bo día. Bueno, primeiro que vou facer unha breve exposición. Gustaríame que non se cortase porque quería, ainda que parece que non ten sentido, sí que o ten, e como este punto xa se tratou en dúas ocasións anteriores para que quede meridianamente claro. ENCE creouse no 1957 na ditadura franquista e privatizouse no 2001. Nunca unha empresa privada condicionou ambientalmente a todo un territorio como é Galiza. No 2016 Rajoy, en funcións, aprobou a prórroga de ENCE por 60 anos máis ata 2073. Rueda hai uns días aprobou a declaración de impacto ambiental desta bomba ambiental que é Altri no corazón de Galiza, sen atender a sectores económicos afectados tanto na Ulloa como na costa galega, nin a asociacións con voz e con palabra para tratar ese tipo de cuestións. As políticas ambientais de Fraga, tamén do Partido Popular, se dirixiron sobre todo a creación de minicentrais, de dúcias de minicentrais nos ríos galegos, todo para exportación de enerxía de que éramos excedentarias. Isto que aconteceu co Partido Popular tanto a nivel autonómico, xa eran as políticas ambientais do Partido Popular a nivel autonómico e estatal. Agora o Concello de Porriño está gobernado polo Partido Popular tamén e vostedes a posibilidade de ir cara ese camiño que estades publicitando, que é a sostenibilidade ou a sustentabilidade. Os antecedentes por agora tampouco dan motivo a alegría porque se tratamos obras ou nas que o ámbito ambiental estaba era claro, como por exemplo o Parque da Feira, non? No que efectivamente comentabades que nelo que queríades era recuperar esa esencia do encontro da antiga carballeira do Parque da Feira, pero claro, esa esencia do encontro da antiga carballeira era porque era unha carballeira. Hoxe en día sobre todo é granito que ten aí en riba e con espazos erráticos que dificilmente se poden entender e por iso hai moi pouca xente ali. Tamén hai outras, agora se está con macroproxecto das rúas Antonio Palacios Pío XII, que tamén ten o factor ambiental e tamén está incluído nese macroproxecto no que se di que se presta especial atención á vegetación para mitigar os efectos do cambio climático, etc. Por de agora o que se ve é moito cemento, non? Tamén están as dúas sendas verdes que publicitastes nas rúas Ramón González e Avenida de Galicia, coa colocación de 16 creo que sardiñeiras que van ter árbores en riba delas que vos nomeades aí na publicidade como árbores propias que son oliveiras e xenebreiros, juniperus, que aí poñedes juniperus en altura ou algo así. Primeiro que é unha barbaridade, a maior parte das árbores non se deben colocar en sardiñeiras, evidentemente, e porque as razóns de ser
As razóns de ser desa colocación de sardiñeiras son, segundo palabras vosas, a de mitigar os efectos do cambio climático, permitir reducir a temperatura ambiente local e mellorar o confort térmico das persoas usuarias, que xa aí. Bueno, as oliveiras, que eu saiba, o territorio porriñés non é o lugar para nunca foi o lugar de oliveiras, e estes xenebreiros son árbores que se propias de Zamora, León e Salamanca, non de aquí, e son árbores que non producen ningún tipo de sombra. Entón, bueno, creo que isto non é un motivo de alegría, non estes factores ambientais. Agora, se tratou no anterior pleno o PAI, que é o Plan de Actuación Integrado das Entidades Locais, na que eu non estive nese pleno, pero nese Plan de Actuación Integral de Entidades Locais o que se trata é mellorar a comunicación entre o Torneiros e o Porriño, e sí que aquí hai unha incidencia ambiental bastante notoria, que é o tratamento que se lle dá ao río Louro nesa conexión. Nese tratamento o que se pretende modificar o leito outra vez do río Louro, dragalo, e claro, os técnicos, Carlos, me comentaches na comisión que non crees que se poderán ir a olla, non? Ante esta subvención, pero sí que perdón, pero sí que pode ser, porque polo que vos comentei antes das árbores que non son as apropiadas, e iso está feito por técnicos. Entón, claro, as afeccións ao río Louro pola modificación do seu cauce e do seu dragado, xa foi dragado varias veces, xa se modificou o leito do río para favorecer, como vos comentei, a un construtor, implicaría un cambio substancial da vegetación da ribeira, substancial. Tamén se modificaría unha cuestión de carácter técnico, o pH do solo, que modifica tamén a vegetación da ribeira. Entón, pero as afeccións non chegan aí, as afeccións chegan ás gandras de Budiño, que están xestionadas, como vos sabedes, pola Unión Europea. O río Louro ten potestade sobre o río Louro a Confederación Hidrográfica, e aí no río Louro, perdón, si non teño voz teño voz descargada. Entón, as afeccións do Louro non somente son no Porriño, sino tamén que chegan ás gandras de Budiño. Como? Primeiro, polo mantemento dun ecosistema prioritario que hai aí, que son os bosques asolegados da ribeira, que necesitan un río con corrente, e xa hoxe en día o río Louro, dados dragados que tivo, xa está unha cota inferior que o río cando transcorre polas gandras de Budiño, e ademais diso, a Confederación Hidrográfica, sabedes, supoño que saberedes que ten proxectos xa desde 2007 de devolver as lagoas naturais ao seu estado anterior, alrededor dos anos 85 aproximadamente. E os informes que emiten é o de non represar o río, non se pode cortar o corrente do río porque senón as lagoas naturais se colmatan. Entón, moito nos tememos que o que se solicita aquí para o río Louro é o represamento, o encoramento e ampliación do leito, non é máis que a desnaturalización do río, e que sigue a liña de traballo vosa do vosso programa, no que comentabades que se querían facer, bueno, que se ia facer unha pista de atletismo, que se ia facer un aparcadoiro, que se ia utilizar as beiras do río Louro para concertos, para eventos, etc. Entón, nós nesta moción o que solicitamos é que se impulse sen máis demora o ENIL, Espazo Natural de Interese Local, que está no marco da Lei 5/2019 de protección do medio natural e biodiversidade de Galiza, que é a máxima lei ambiental que rixe o territorio galego. Que se impulse sen máis demora porque é o único que garante a conservación natural do río para disfrute da ciudadanía. Só a través desa lei, perdón, desa figura se pode garantir esta conservación. E que imiten a outros concellos que xa teñen ENIS. Vou poñer exemplos. O Concello de Vigo, a Praia do Bao é un ENIL. O Concello de Marín, está en trámite agora o Lago Castiñeiras, o Concello de Nigrán, a Praia América, o Concello de Pontevedra, Xunqueiras do Alba, o Río Gafos.
pero que aparte da figura de NIL hai unha figura similar de iniciativa privada que é o EPIM, e esas están sendo utilizadas xa polas comunidades de montes. Está agora mesmo tratando a Xunta de Galicia coa comunidade de montes de Vincios para a protección do galiñeiro, para que non haxa minas de oceo aberto a través do PIN, e iso o garante, é dicir, é a máxima figura de protección. Por tanto, vostedes tiveron un compromiso hai 2 anos, aprobaron esa moción, impulsen xa dunha vez e non se voten atrás. Ese é o camiño. Grazas. Ben, primeiro só unha aclaración, non? Cando se fala de da aprobación por unanimidade no pleno de setembro do ano 2023, entendo que é un erro esta cuestión, porque no pleno de setembro do ano 2023, en relación á moción do BNG relativa á elaboración da memoria motivada sobre a NIL da Conca do Río Louro, pois esta moción non saiu adiante, tuvo 5 votos a favor e 14 votos en contra deste grupo municipal. Por lo tanto, entendo que se referirá a outra moción que se pudo haber aprobado con anterioridade, non sei se foi na legislatura pasada, pero non tuve a tempo de... Pois, despois, no teu turno, volvemos a explicar se queres, Marcelo. Como xa tamén dixen en comisión, en relación á exposición de motivos que se fai no apartado 4, pois parecenos un pouco exageradas as afirmacións que se fan aí, incluso alarmistas, porque, volvo a repetir, non creo que os técnicos municipais que asesoran ao goberno nesta cuestión pois perderan a cabeza niso, pero se iso foi así, e se ti pensas que é así, pois hai que ter en conta tamén que en esta cuestión queda por redactar un proxecto, queda por solicitar os pertinentes informes sectoriais, que son tanto a Rede Natura como a Confederación Hidrográfica. Polo tanto, se isto, finalmente, esta intervención, como vos decides, é unha intervención absolutamente agresiva e que atenta contra a diversidade do tema da zona, pois porán as cousas no seu sitio. Por lo tanto, nós, repito, non vamos a apoiar esta moción. Bueno, pois despois dos argumentos do concelleiro do BNG como para votar en contra. Penso que votaremos a favor. Gracias. Carlos, hubo 2 mocións a este respecto, 2. Tida que me falas é da segunda. A moción que se aprobou aquí foi a de elaborar todo o procedimento do NIL. Aquí aprobouse o NIL no maio do 2022. Aprobouse o NIL. A moción a que te refires ti foi un ano despois, vendo que non movistes ficha, e que solicitamos que se empezara a impulsar xa, que se iniciara xa o proxecto. E aí só vos negastes. Bueno, foi a negación do NIL, da moción anterior, evidentemente, pero vos tedes o compromiso de botar a andar xa o NIL, desde hai 2 anos, e non o levastes a cabo, vale? Despois, que os técnicos, eu non vou poñer en dúbida ningún tipo de consideración sobre a capacidade que teñen as persoas técnicas de elaborar proxectos, non. Isto é o que solicitastes foi unha subvención, evidentemente. A partir da subvención, evidentemente, terán que vir os proxectos de cada unha das partes, non? Pero que nesa subvención pode haber erros é evidente, vale? Bueno, pois o que planteou o PSOE é unha moción hoxe para a mellor e ampliación do saneamento no barrio de Mosteiro en Mudiño, despois dunha
petición dos veciños dese barrio. No barrio de Mosteiro, na parroquia de Budiño, máis de 70 propietarios firmaron esa petición. Esta situación obriga ao vertido de augas residuais en fosas sépticas particulares ou, en algúns casos, en cursos de auga naturais, xera un grave impacto medioambiental e un prexuicio para a calidad de vida da poboación. A problemática foi nos trasladada reiteradamente e en esta materia, como ben sabedes, hai varias administracións que son competentes e que deben actuar, entre a Xunta de Galicia, Auga de Galicia, Deputación de Pontevedra a través das diferentes liñas de subvención que desde fai xa décadas se veñen dando os concellos, o Concello de Porriño e, por suposto, tamén o Consorcio de Augas do Louro, o cual tamén presidimos. O incumprimento destas obrigas en materia de saneamento supón unha vulneración da normativa de rango europeo, estatal e autonómico, en particular da Directiva 97/271 do Consello da Unión Europea, relativa ao tratamento das augas residuais urbanas. Establece a obrigatoriedade de garantir sistemas axeitados de saneamento nos núcleos de población. Así mesmo, a Lei 9/2010 de Augas de Galicia reforza a necesidade de implementar infraestructuras de saneamento eficaces para evitar impactos ambientais negativos. O incumprimento destas normativas pode derivar en sancións económicas e na perda de oportunidades de financiamento europeo e estatal. Como ben sabedes, existen 3 proxectos para esta zona: Trapa fase 1, Trapa fase 2 e tamén para Sanguío, por un importe aproximado de 700.000 euros, que son unha folla de ruta clara, me imagino, para o vosso goberno. O que trasladamos aquí é un enfado, un malestar da veciñanza por certas promesas que desde a alcaldía se dirixiu en canto a execución desta obra e a licitación, xa prometida para o 23 e posteriormente 24 e 25. O que trasladamos é o seguinte acordo: dar traslado a esta moción á plataforma veciñal que recolleu as firmas, a Augas de Galicia, a Deputación de Pontevedra e Consorcio de Augas do Louro, e convocar unha reunión urxente para abordar esta problemática entre os veciños do barrio de Mosteiro e das administracións citadas. Punto número 2, solicitar formalmente a Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, a inclusión do barrio de Mosteiro no seu saneamento, no seu plan de actuacións prioritarias en materia de saneamento nos vindeiros orzamentos da Xunta de Galicia. O punto número 3, instar ao Goberno de O Porriño a Deputado Provincial de Alejandro Lorenzo e ao seu grupo que preside a Deputación de Pontevedra a incluir no próximo plan máis provincia a Deputación de Pontevedra vías de financiamento e comprometerse a solicitar os fondos na próxima convocatoria. E punto número 4, xa dirixido ao Goberno municipal, incluir a mellora do saneamento de Mosteiro nos plans municipais de investimento prioritarios cunha calendarización clara e recursos suficientes para a súa execución. E para terminar, quería dar as gracias aos veciños de Budiño que fixeron o traballo de recollida de firmas e que nos trasladaron e nos deron a oportunidade de defendelos aquí en pleno. Gracias. Ben, evidentemente, este equipo de goberno, o goberno municipal do Porriño, ten un claro interés en levar a cabo non só este saneamento no tema do Mosteiro, senón de todos e cada un dos saneamentos que a día de hoxe ainda quedan pendientes no Porriño e que son moitos. Cando este equipo de goberno entrou a gobernar a finales do ano 2021, o montante total en relación a saneamento integral do Concello do Porriño que quedaban pendentes ascendían a máis de 18 millóns de euros. 18 millóns de euros, máis de 3.000 millóns das antiguas pesetas. Un lee esta moción, pois parece que se pode desprender da mesma que o Partido Socialista nunca tuvo responsabilidades de goberno neste Concello. Ustedes teñen que recordar que estuveron gobernando hasta fai ben pouco e durante casi 8 anos. E durante estes casi 8 anos, en relación a este saneamento, en relación na parroquia de Budiño, no barrio do Mosteiro, que tanto lles preocupa, hai que ver o que vostedes fixeron, o que vostedes trataron de levar a cabo. E vostedes no ano 2018 o que fixeron foi redactar un proxecto en relación ao saneamento de Trapa fase 1, que precisamente un dos que aquí se fai referencia.
resulta que despois de haber redactado ese proxecto, pola razón que fora, non se levou a cabo durante o tempo que vostedes estuveron aínda no goberno, outros 4 anos máis, e tuvo que ser este goberno municipal o que cando accedeu a alcaldía, pois fixese en relación a este proxecto que ustedes redactaron no ano 2018, pois actualizar os precios do mesmo e redactar 2 proxectos máis, que son o de Trapa fase 2 e o de Sanguío. Como lle digo, cando entramos a gobernar quedaban pendentes de levar a cabo saneamentos no Concello do Porriño por valor de máis de 18 millóns de euros e durante estes 3 anos que levamos no goberno pois temos invertido en tema de saneamento máis de 4 millóns de euros, en concreto 4.220.663,80 euros. E non vou a ler toda a relación dos saneamentos que nós temos levado a cabo, algúns deles en Adroza, Covelo, Igresario, Picouzo, Madorras, Mosende, Rape, Canles, Chelo, Outeiro, en Pontellas, Rebouza, Mosteiro, Adevesa, Abelenda, en Atios, en Rape, en San Roque, en Eidos do Medio, en Cans, tamén algún que outro en Torneiros. E hoxe mesmo, neste pleno municipal, no punto relativo ao crédito extraordinario, pois incluímos 2 saneamentos máis, en este caso un en Budiño, por 355.000 euros e outro en Pontellas de 200.000 euros, é dicir, 550.000 euros máis en saneamento. Pero digolle máis, a solicitud que fixemos de subvención para o tema do plan máis provincia, incluíronse outros 2 saneamentos, un deles que é o saneamento en o Cerquido, 78.202,17, e incluímos o saneamento en Trapa fase 1, 220.430,31. Por lo tanto, evidentemente, este equipo de goberno sí que ten interés non só neste saneamento, como lle digo, senón en acometer o resto de saneamentos que quedan pendientes, que a día de hoxe quedan pendientes de saneamento por valor de 14.729.207,83 euros en todas e cada unha das parroquias do noso municipio e incluso tamén aquí no casco urbano. Por lo tanto, nós estamos seguindo a folla de ruta que temos establecida. Evidentemente, non imos a caer na trampa que se nos queren plantear con esta moción, porque se nos votamos a favor da mesma, con que cara se mañán ou dentro dun par de días veñan aquí veciños de outras parroquias, entón que facemos o mismo, decimoslle, non, temos comprometido xa, non temos diñeiro para leválos a cabo, pois evidentemente nos vamos a leválos a cabo conforme temos establecido, como lle digo, nesa folla de ruta que temos encomendada e, polo tanto, nesa vamos a seguir. Non temos ningún problema cando se fala aí da existencia dunha plataforma de veciños de Budiño, que nos, ata o día de que se presentou esta moción, pois evidentemente descoñecíamos a existencia da mesma, en ningún caso se dirixiron ao Concello de Porriño, nin ao alcalde, nin ao un concelleiro, para tratar esta cuestión, para poder explicarlle polo miúdo cales na situación en que se encontra o saneamento ao que les fan referencia ou como a calquer outro veciño en relación aos saneamentos, como digo, que temos pendente e, polo tanto, seguiremos nesa folla de ruta, seguiremos levando a cabo os saneamentos todos e cada un deles que son necesarios no noso Concello, pero evidentemente xa adianto que non imos a apoiar esta moción. Bueno, menos mal que non iba a facer unha relación dos investimentos realizados, non? Porque se a fai, chegamos a mañán, escoitando. Mira, hai unha cousa que hai que ter clara, do meu punto de vista, e hai que ter un pouco de memoria cando se fala das cousas. Eu podo lembrarlle, e podemos estar aquí tamén hasta mañán, respecto a iniciativas e proxectos de saneamento
da situación do Concello no 2003 e canto había e cando se falaba que xa no 2007 tiña que estar toda a rede municipal feita, non? Depois do goberno Partido Popular de 30 anos ou casi 30 anos e logo as fases posteriores en situacións tamén de debilidade política, cosa que non pasa na actualidade, digo de debilidade non por falta de iniciativa, sino por cuestións de maiorías. Iso é a realidade e a estabilidade política nos gobernos, sexa local, provincial, autonómico, sexa estatal, ten consecuencias, non? Positivas, se hai estabilidade para poder organizar e planificar. Aquí, na caixa de estabilidade, a planificación é escasa, e dixo xa no punto anterior, non? Porque o orzamento é fundamental, igual que se exixe outros gobernos, tamén se debe exixir aos gobernos locais, e non hai justificación, porque a estabilidade política está sobre a mesa, e logo cada goberno fixo en función das súas posibilidades e do seu traballo con fondos propios ou reunidas subvencións, estendeu rede de saneamento por todo o Concello. E eu podo entrar, eu vou entrar, non vou fazer como vostede, digo que non, logo entro a nomear, pero está aí para comprobar. 2003, 2010 e a posterior, está para comprobar. E nunca vin aquí a dicir que foi o goberno da historia que máis fixo no seu momento. 18 millóns, ahora dice que den 14 pendientes de saneamento. Se hai coherencia no que se dice, no que se lardea, debe haber coherencia logo sobre este tipo de propostas. É certo que non é a única, porque saneamentos falta, hai redes transversais en todas as parroquias, faltan redes secundarias en moitos sitios, e é certo que se mellorou e hai que seguir mellorando en redes de saneamento, iso é indiscutible. A trapa leva tempo. O primeiro saneamento que se puxo no Concello do Porriño, na zona de Mosteiro a Trapa, fixo o BNG no seu momento, no ano 2004. Incluso sin conexións, que hoxe en día hai conexións en todas as parroquias, sin conexións de vertido. E xa se fixo por unha razón clara, porque actuabas en superficie, enterrouse de tubería, ainda sin servicio, pero enterrouse de tubería. Trapa, na zona alta, Mosteiro. E podo seguir, pero non vou seguir máis. Quero dicir que este proxecto, o que hai que explicar é cal é a razón de que non este sobre a mesa non este executado. Que se diga cal é a razón. Non só hai que explicarlle aos veciños que veñen aquí, hai que explicarlle a corporación cal é o motivo real que eles pode executar. Non é falta de proxecto, non é falta de financiamento. Se hai outro programa que se diga. Porque só un tema de prioridades, vostedes son responsables de escoller antes uns que outros. É certo que todo o tempo non se pode facer, pero explíquenos porque cal é a razón antes uns por outros. Se a razón é que non hai terreos disponibles por paso ao proxecto, que se diga cal é o problema. Se é un problema falta de colaboración veciñal para que pasen de forma voluntaria, ou non está sobre a mesa abrir expedientes de expropiación precisas para executar este proxecto e fazer a conexión onde está xa en servicio na zona baixa de Mosteiro, na zona da iglesia. Se iso é tronque, que se diga. E a xente de Budiño e concretamente da Trapa Mosteiro que saiba cal é a razón deste goberno para non executar un proxecto. Eu non comparto, e dixo na comisión, sobre a moción en derivar este asunto a Augas de Galicia ou a Diputación. A responsabilidade está aquí. A responsabilidade está no goberno municipal. E é quen debe mover os fíos, e co iso digo, debe facer as xestións pertinentes diante dunha administración e de outra. E que o diga se se fixo ou non se fixo. E se non quere facer, que diga, non vamos a ir á Diputación e a Augas de Galicia porque temos fondos propios e executámonos este o calendario. Que se diga. Agora decir, imos que ir nunha trampa. Aquí non se tenden trampas. Non é cuestión de que ir a trampa, é cuestión de ser coherentes co que se defende. E diga, pois vale, esta é a razón, explíquese, hai que esperar un ano, esperase un ano, para que se diga que é a razón clara. Pero non están dicindo, están ocultando. Por que non o fan? Nos, ainda que non compartimos puntos de acordo, compartimos a finalidade. Votaremos a favor para que se xunte cos veciños e explique cal é a razón clara de que non se execute e que planifique o investimento.
Ben, vamos a ver. Si o Partido Popular lee ben a moción, o punto número 1 e o principal é que a esta xente, a estes veciños, se lles reciba nas administracións para que se lles informe sobre este saneamento, se é posible ou non, as causas de poder facelo ou non, se non se pode. Ese é o punto número 1. Se vostedes se negan como partido a negarlle unha oportunidade aos veciños que pagan os seus impostos en Porriño a facilitar este acordo para que teñan unha reunión informativa, que é o punto número 1, que eu sepa, apague e vámonos. Apague e vámonos. Despois entraremos se podedes facelo ou non, ou se as administracións competentes pues dan a financiación suficiente para facer este tramo que entendo que é bastante costoso tamén, non? Pero o que está claro, vostede dice que non teñen cara en atender a outros veciños de outras parroquias que veñen aquí a pedir saneamento. Moi ben, vostedes teñen cara, no mes de decembro, fai 4 meses, de traer o pleno do Porriño, de anular 2 saneamentos que estaban aprobados en pleno. Para iso hai cara. En concreto, na Graña en Cans e outro en Chelo. E para iso hai cara. Para traer o pleno e anular saneamentos. Como que non? Quere que lle saque acta? Ustedes votaron a favor de anular eses 2 saneamentos. Veñen aquí ahora, ven ahora a decirme de que non teñen cara de aguantar, de dicirlle que non aos veciños. Se o votaron aquí en contra fai 4 meses. Hombre, de quen se ríe usted? Non se ría de min. Hombre. Mire, vostedes sabrán o que fan. A proposta número 1 é a principal, diálogo. O resto vendrá se ten que vir. Pero a número 1 é diálogo con eses veciños. Recíbanos. Recíbanos. Que problema hai? Non sei que problema hai, Carlos. É falar ca xente, nada máis. Non comen a xente. E a esta xente lévase engañado sobre os plazos de execución deste saneamento. E aquí levan vido veciños dese barrio a reclamar ese saneamento, a pesar de non ser da plataforma veciñal ou non querer dar a cara. Levan vido e lévase engañado. E hai membros deste goberno que levan ido polas casas a decir que mentira, que se vai facer este ano. Iso está pasando en ese barrio. Gracias. Ben, vamos a ver, David, non temos ningún problema a recibir estes veciños, pero primeiro terán que pedirlo. Nos aquí, e volvo a repetir, non temos constancia, ni siquiera da existencia diso, pero se houbera pedido e calquer veciño da parroquia da Lei de Bodiño se pide algunha reunión co alcalde, con algún concelleiro, non temos ningún problema en recibirlo. Dices ti, cal vai ser o problema? Non o hai, pero se non se recibiu aquí é que nunca solicitaron. Non, é verdade, David. Aquí non se nos solicitou ninguna reunión ao respecto se non huberamos explicado isto, porque non hai nada que ocultar, señor Pedro Pereira, en esta cuestión. É dicir, que non hai nada que ocultar. É dicir, a razón, se non se puderon levar a cabo estes saneamentos a día de hoxe, é porque estábamos á espera das autorizacións sectoriais correspondientes, que vostede creo que o sabe perfectamente, que non as conceden dun momento para outro. E do momento en que dispoñemos, en este caso, de Trapa, fase 1, das autorizacións sectoriais correspondientes, cando dispoñemos xa de todas as autorizacións, ou creo que están todas, de todos os propietarios para pasar o saneamento polas súas propiedades, é cando, pois, lógicamente, vamos a cometer este saneamento. Esas son as razóns, señor Pedro Pereira. Bueno, pois, tú vas explicando, esas son as razóns. Como en outros moitos saneamentos, dices, no, que nos retiramos do pleno outro día dese saneamento. Es que os saneamentos, pódense comprobar o expediente, a día de hoxe faltan as autorizacións sectoriais. Que sentido tiña manter eses saneamentos en relación a esa cuestión cando faltaban autorización ou faltaba algún tipo de permiso? Pois ningún. Entonces, pois, esas son as razóns. Esas son as razóns, é dicir, falta moitos saneamentos por levar a cabo. Claro que os quixéramos levar a todo, e facelos todos, pero isto dunha tacada é absolutamente imposible, tendo en conta o montante económico que ascende todos estes orzamentos. Que os vamos a levar a cabo? Ojalá podéramos acometer todos na legislatura, pero isto vai a ser moi complicado que podamos facer, ou incluso na prórroga, non o sei, señor Pedro Pereira. É dicir, isto se fora así de fácil, como vostede dice, desde o ano 2003 e tiña que estar no 2007, xa estaría todo acabado. A cuestión é así.
Bueno, pois nada, pois esta cuestión, pero volvo a repetir, se queren reunir a plataforma, veciños sin nivel, con que sea, non temos ningún problema, David, nesta cuestión. Entón, en este caso, como xa temos todas as autorizacións, por iso solicitamos no plan máis provincia para poder acometer xa esta primeira fase do saneamento de Trapa, nada máis. Eu sei perfectamente cal é o procedimento a hora de executar proxectos. Un sempre quixera facer máis do que pode facer, evidentemente, e a demanda está aí. Se se fai hoxe un saneamento, quedan 4 pendientes que van a dicir que se tamén tienen dereito a ter ese saneamento. É así. Pero nada impide que o único que dicía era iso. Non entendo por que se recurre ao tema de que se pretende tender unha trampa cunha moción. Esa é a cuestión. E tens que entender. Ou vos non fostes portavoces de colectivos veciñais no seu momento diante do goberno que estaba de turno trasladando cuestións deste tipo e facédelo, e fixéstelo sin problema ningún, pois que se fai hoxe en día non é ninguna trampa. E eu só dicía unha cousa, que se diga claramente a esta corporación, tamén os veciños teñen dereito a saberlo, cales son os motivos dun retraso dun proxecto, porque eu dixeme claro que a cuestión non é unha cuestión de fondos, é unha cuestión de prioridades ou de disponibilidade de terreos ou sectoriais, evidentemente. Se hai un regato e hai tema de patrimonios ou hai un tema de confección geográfica, habrá que esperar os expedientes preceptivos para facer o proxecto. Se está conseguido xa o tema de utilización de propietarios, está moito adiantado xa. E iso explícase xa xente nunha reunión ou indo ali, nada máis. Pero é certo que o tema da Trapa ven de lonxe. Eu entendo que a xente da Trapa este un pouco cansa. E vos sabedelo. Pois eu tampouco entendo a moción luminosa, pero tampouco entendo que nos apoie cal é o problema. Se está na vosa folla de ruta, bueno, pois xa está. Porque o outro parece que aquí no e punto, pero ten sentido. Non, só para puntualizar. O PSDG-PSOE, no mes de novembro, se non me equivoco, fixe unha pregunta sobre o estado dos permisos para este saneamento e contestou no mes seguinte que estaban feitos, conseguidos. Está por escrito esa resposta. E agora, o portavoz do Partido Popular dice que non hai permisos. En que quedamos? En que quedamos? No, o que pasa é que non está enterado desta comunicación, pero está por escrito. O sea, me parece que falta comunicación neste goberno. Gracias. Mira, David, a mí me gusta isto dicirlo porque estamos falando de un saneamento que para este goberno municipal e para mí de xeito especial que veño unha parroquia máis lexana neste concello, a que menos saneamento ten de todo o concello de Porriño, é algo prioritario tamén este goberno municipal un saneamento, pero é moi difícil facer o saneamento para todos. Usted acaba de decir que me fai gracia tamén o feito de que as leyes establecen que se ten que levar ao cabo o saneamento nas parroquias, porque é un servicio esencial e básico. Vostedes estuveron gobernando os últimos 8 anos, a prioridade non era para vostedes esa. Vostedes gastaron, cando estaban gobernando eses case 8 anos, 1,9 millóns de euros en saneamento. Sabe cando levamos gastando nos en 2 anos? O que dixo Carlos, non gastado, senón invertido. 4 millóns e pico. 4 millóns e pico é o que levamos. E vostede está dicindo tamén que resulta que podemos pedir a distintas administracións, podemos pedir máis provincia, o que era antes o plan concello. Mire, vostedes tamén estuveron, non pediron para nada, para a Trapa, non pediron para ningún concello. E vostedes falan da Trapa, pero mire, eu falolle de do Cans, falolle de do Sembudiño, falolle de abastecemento nas distintas parroquias todas que hai, que podía dar unha relación aquí de 80 proxectos. 80 proxectos. Me deixa acabar de falar? Home, non está demostrando moito o contrario. Deixame acabar de falar. Mire, saneamentos en cada unha das parroquias que vostedes poderon facer e que non fixeron nada. Nós, cando entramos a gobernar, o primeiro que fixemos, unhas cousas primeiras que fixemos, foi destinar máis de medio millón de euros para redactar todos e cada un dos proxectos de saneamento de todas e cada unha das parroquias de todos e cada un dos barrios. E iso fixo este goberno municipal. Sabe para qué? Para levar a cabo todos os informes sectoriais necesarios e os permisos tamén dos distintos veciños e veciñas para que cedan as súas parcelas ou se teñen que levarse a cabo esas cesións. Para qué? Para conseguir ese saneamento integral. Vostede falaba antes que se levou nun pleno aquí a anular os saneamentos de Cans e os saneamentos de Chenlo. Iso é mentira.
non se levou a anular ningún... Me deixa acabar de falar, por favor. Non se levou a cabo a anular ningún tipo de sanamentos. O que se levou a pleno foi rebaixar o importe destinado para eses sanamentos, que é moi distinto, Cando estaban destinados casi 1 millón de euros para cada unha das parroquias para eses sanamentos. E se rebaixou, por qué? Porque iba a terminar o ano, e como non se iba a facer porque a Confederación Hidrográfica, que pertenece ao Estado, e porque tamén, en outros casos, tamén Fomento, que pertenece ao Estado, ainda hoxe en día, despois de solicitalo de máis dun ano, ainda non temos as autorizacións para eses sanamentos e para moitos máis que pedimos. Sabe por qué? Porque non temos esas autorizacións, e porque non as deron ainda hoxe en día, con máis de un ano de espera. É iso que está facendo o goberno municipal, invertindo e gastando tamén eses cartos nos distintos proxectos para poder ter os informes e poder levar a cabo eses proxectos que vostedes non fixeron cando gobernaban, que gobernaron case 8 anos. E nós en 2 anos fixemos iso todo. E nós en 2 anos, o que está claro que son muitísimo sanamento que nos queda, porque nos queda, como dixo antes Carlos, por da voz, casi 16 millóns de euros. Casi 16 millóns de euros que para levar a cabo o saneamento integral desas parroquias é moi difícil, porque mellor temos un ano, ou quero dicir, 1 millón de euros cada ano para inversións, e 1 millón de euros cada ano para inversións para distintas melloras que queremos facer en Porriño, no casco urbán e nas parroquias, é moi difícil levar a cabo pois os saneamentos integrales da parroquia. É iso que estamos facendo, destinando cada ano, pois se pode ser para todas as parroquias, melloras en cada unha das parroquias e tamén no casco urbán. Mire, cando vostede dice todo por casco urbán, vostedes cando gobernaban non destinaban ni nada por casco urbán, ni nada para as parroquias, pero bueno, nos temos que ir repartindo, é o que estamos facendo, repartindo as parroquias e para o casco urbán. Vostede sempre fala tamén pois da distinta situación económica que existe neste concello hoxe en día, que temos pois a mí, desde logo, cando usted fala da situación económica do concello, é que me fai gracia. Os informes son clarísimos. Usted dice que hai un informe da interventora que dice ben claro, existe superávit no concello, existe un remanente histórico neste concello, e vostedes, cando estaban gobernando, a pesar de que non existía nada diso, ainda por encima, debían 5,5 millóns de euros en facturas. Non sei se se leu a sentencia de jurisprudencia, esta toda que está sacando demais, senón eu a teño marcado na miña habitación, e recomendo tamén que a marque tamén usted aí para que mire o que é unha gestión económica dun concello, porque aí vai a mirar realmente o que ustedes nos deixaron, eses 5,5 millóns de euros en facturas que nadie demostrou a súa veracidade, que nadie demostrou os seus prezos de mercado en moitas delas, e así foron rexeitadas, pero que vostedes querían pagar, Entonces, como dixen antes, vostedes, a pesar de que tamén se debía o que se debía, a pesar de que tamén non invertían nada de saneamento, a pesar de que tamén tampouco fixeron nada no casco urbán, vostedes, no ano 2020, quixeron subir os impostos. Porque vostedes, esa colección que tiñan, dicían que realmente pois habría que subir os impostos, porque senón era imposible, sin subir os impostos, era imposible que se levaran a cabo todos os servicios que necesitaba un concello. E quixeron subirlos, e gracias ao Partido Popular, en este caso, pois tamén os grupos que votaron en contra, non se subiron eses impostos. E a pesar diso todo, sin subir os impostos, e tendo os impostos máis baixos, casi de toda Galicia, e por encima bonificando os que fixo este goberno municipal, o que está hoxe gobernando o Concello de Porriño, bonificando os impostos, pois seguimos cumprindo servicios, seguimos facendo obras no casco urbán, como usted dice, como nunca, pero tamén nas parroquias como nunca, porque así o demostran os datos e así o demostran as obras. E nós vamos a facer moitos sanamentos máis, porque se vai facer o da Trapa, pero se vai facer tamén, como dixo Carlos, o de Sanguío, o de Iriz, en todas e cada unhas parroquias, as de Chenlo, as de Mosende, as de Pontellas, as de Atios, as de Torneiros, as de Cans, tamén no casco urbán, tamén vamos a facelo. E vamos a facer tamén no barrio de Carracido, e estamos facendo. E vamos a facer moitas obras máis. Sabe por qué? Porque temos unha gestión económica a mellor da historia do Concello de Porriño. E porque temos un goberno que traballa como nunca, e facendo obras como nunca. E así o demostran os datos, e así o demostran as obras. E lle recomendo que aproveite, que o mellor sabe, dice que sempre salen todas as fotos, que vou todas, que as quita tamén vostede, e presuma dun Concello como Porriño, porque está traballando e gestionando como nunca. Vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións ou votaron a favor, Pedro? A favor. Punto número 11, moción do Partido Socialista relativa á coordinación de débeda autonómica.
de boca exposición de motivos, o tema sobra conocido. O actual modelo de financiamento autonómico vixente, desde fins da primeira década do século e aprobado baixo o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, foi beneficioso para Galicia, debido á consideración das variables que afectaban de maneira especial a xestión e a garantía dos servicios para as persoas. No caso de Galicia, o envellecemento ou a dispersión xeográfica da poboación son dificultades para eses servizos, pois aumentan a demanda e complican a fixación deles de maneira capilar respecto da poboación beneficiaria. Este modelo está, non en tanto, necesitado de ser reformulado, 15 anos despois da súa posta en funcionamento. A realidade é distinta e as exixencias de financiamento son moi diferentes. Nesta liña, o Goberno do Estado ten amosado a súa vontade de ser proactivo nesta reformulación e chegar a un acordo beneficioso para todas as administracións implicadas. Dentro do debate das distintas palancas de financiamento existentes, nas recentes datas o Goberno do Estado ven de dar forma e concreción a unha proposta de condonación da débeda autonómica. Esta proposta pretende dotar de maiores resultados ás comunidades autónomas ao liberar de débeda as comunidades autónomas que poderán ver reducida a contía que hoxe incluen nas súas contas. Este sistema, en debate dende hai tempo, ten sido obxecto de valoracións e comentarios por parte das distintas comunidades autónomas e tamén por os distintos partidos políticos. O principal partido da oposición no Estado e que sostén ao goberno en Galicia, o Partido Popular, destacou sempre por soster infundadas opinións, pois non existiu ningunha proposta firme ata de agora. Así valoraban distintas elucubracións, sempre interpretadas con vontades conflictivas e tamén destructivas. A realidade da proposta de condonación da débeda formulada polo Goberno do Estado é enormemente máis ambiciosa que calquera que se formulase antes. E ofrece para Galicia unha condonación da súa débeda de 4.000 millóns de euros. Galicia ten hoxe en día unha débeda autonómica superior aos 12.000 millóns, xerada fundamentalmente polos gobernos do Partido Popular desde 2009, que triplicaron a débeda nos 15 anos de goberno. O terzo desa débeda será asumida polo Goberno do Estado no caso de acollerse a este plan e máis ambicioso tamén que as valoracións que se fixeron por parte de outras forzas políticas. O BNG, desde o principio, valorou desde o inicio das conversas públicas sobre o sistema de condonación da débeda que no caso de que o Estado chegase ao acordo coas comunidades autónomas, Galicia debería recibir medidas compensatorias. Acordo de investidura do PSOE-BNG 2023.3 na páxina 1. Estas medidas compensatorias son unha formulación, a noso entender, conformista respecto da proposta actual, enormemente máis ampla e conformada en igualdade de condicións para todas as comunidades autónomas. Este sistema de condonación de débeda, ofertado no conxunto de España a todas as comunidades autónomas de réxime xeral, supera todas as previsións previamente establecidas en contías e formato. O cómputo de sistema realízase en función da poboación axustada, o que implica a contabilización das dificultades para ofrecer servizos á poboación, cuestión que mantén criterios que para Galicia son determinantes. Este sistema de cómputo por poboación axustada permite que Galicia, que ten o 5,5% da poboación de España, reciba fondos con un cálculo sobre o 6,7% para ter en conta as características singulares. Tamén cabe mencionar que o sistema computa baixo o cómputo de débeda, non priorizando o feito de que algunhas comunidades autónomas teñan máis débeda adquirida co Estado e outras co sistema privado. Este modelo de condonación computa o total, o que equipara as comunidades autónomas e evita os desequilibrios. Estas características teñen sido sinaladas tamén por expertos en financiamento, como o Foro Económico de Galicia, como elementos de relevancia para poder acollerse a un sistema de condonación de débeda. Estamos, por tanto, ante unha proposta enormemente ambiciosa que supón o primeiro e gran punto de inicio do financiamento autonómico. Supón para Galicia a posibilidade de dispoñer de 4.000 millóns que non deberían de asumir como débedas, así como os intereses que se evitarían tamén de pagar por esa débeda. Este sistema aplicado no conxunto de España ven de recibir un ataque furibundo do Partido Popular como partido da oposición en España e tamén por parte do Goberno de Galicia. O mandato partidista de confrontar contra o Goberno de España que dende Galicia aplica Alfonso Rueda, priorizando a súa sumisión partidista por riba da súa responsabilidade como Goberno de Galicia. Pon en perigo a posibilidade dunha enorme axuda para Galicia, para que Galicia poida reinvestir en servizos públicos como sanidade, dependencia, educación e vivenda. A actual negativa a acollerse á condonación da débeda é un error enorme a noso entender,
que únicamente responde ao interese partidista ao que se somete o Goberno de Galicia. Toda esta financiación permitiría, ademais, que o Goberno de Galicia pudese cumprir coas súas obrigas cos concellos aos que somete a un infrafinanciamento que pon tamén en risco a posibilidade destes de ofrecer os servicios de calidade necesaria como o caso do SAF. A isto engádese que a negativa do Partido Popular no Congreso dos Deputados a aprobar as medidas económicas que permitían os chamados ingresos a conta das comunidades autónomas tamén paralizou contías que poderían destinarse a financiar os concellos e que agora as comunidades autónomas tampouco achegan as entidades locais. En Galicia, a contía paralizada polo voto en contra do Partido Popular é de 700 millóns de euros. Por lo tanto, propomos o seguinte acordo, que o Pleno Municipal do Concello do Porriño aproba instar ao Goberno de Galicia a que se incorpore ao plan de condenación de débeda impulsado polo Goberno do Estado que permitirá liberar un terzo da débeda autonómica, que son máis de 4.000 millóns de euros, que se poderán ser destinados a servicios públicos e a financiar os concellos galegos. A SEMADE insta aos grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados a aprobar as medidas que o Goberno do Estado impulsa para facilitar as entregas á conta das comunidades autónomas e que estas poidan repercutir unha parte destes fondos en financiar as competencias dos concellos galegos. Ben, e todo isto o decimos sin poñernos colados. Unha vez máis, atopámonos ante unha estrategia do PSOE que pretende facerlle pagar tanto aos porriñeses como aos galegos unha factura que é a de que Pedro Sánchez aguante unha semana máis na Moncloa. RC foi o que impuxo ao PSOE a mutualización da débeda catalana entre todos os españois. Este é o prezo que hai que pagar para darlle a illa á presidencia de Cataluña e Pedro Sánchez que siga aferrado ao poder en España. Resulta repulsivo ver os dirixentes dos partidos independistas presumir de que España lles pagará a factura do seu golpe de Estado. Dícenos os xuíces, non nós. Unha auténtica infamia. O que non podemos dicir é que os golpistas non nos mentiron en ningún momento, xa que levan deixando ben claro cal é o prezo a pagar desde o principio desta legislatura. Vou a explicar dunha maneira bastante sinxela o financiamento que está propondo o PSOE. Unha linguaxe suficientemente clara para que un sanchista a entenda. Xa sabemos que a economía non é o voso forte. Bueno, a miña tampouco, pero en canto a cando é pagos de impostos, os números dánseme bastante ben. É dicir, lembro-vos unhas palabras que dixo o ministro Jordi Illa a Zapatero, que vostede nombrou. Non se preocupeis, que a economía te la explico yo un par de tardes. Eu explico xa nun minutiño. Imaginemos que España estivese formada por dúas comunidades autónomas. Nun lado temos a Galicia e no outro lado temos a Cataluña. A débeda pública de Galicia, efectivamente, como dixeche, son 12.000 millóns de euros. A débeda pública de Cataluña é 77.000 millóns de euros. E agora vexo claro unha cousa que hai que aclarar que é algo básico. Os impostos páganas os cidadáns, non os territorios. Os impostos non as paga Galicia, non o paga Cataluña, non a paga España. Págana os autónomos, os asalariados, os traballadores. Por lo tanto, a poboación que ten a comunidade autónoma de Galicia é 2,7 millóns de euros. A catalana é de 8 millóns de persoas. Entonces, 8 millóns de persoas máis ca 2,7 millóns de persoas. A deuda pública, 77.000 millóns de euros e 12.000 millóns de euros. Vale, se aplicamos o modelo de PSOE de mutualización, a deuda é casi de 90.000 millóns de euros. Repartiríanse entre os 10,7 millóns de cidadáns de ambas comunidades autónomas. Por lo tanto, Galicia debería 22.700 millóns de euros e Cataluña quedaría con 67.300 millóns de euros. É dicir, Galicia asumiría
10.700 millóns máis e Cataluña reduciría a súa débeda en 9.700 millóns. Unha auténtica vergonza. O PP do Porriño ten que defender unha vez máis os seus veciños dun intento de saqueo por parte do PSOE do Porriño. Hai uns días, tal como se dixo antes, fíxose pública unha sentencia que foi avalada polo xuíz e polo Tribunal Superior, que creou xurisprudencia. Estamos esperando as vosas felicitacións, pero claro, estas non se dan. Por qué? Porque efectivamente vos formabades parte dese goberno. Para facer pagar aos porriñeses 2,5 millóns de euros a empresas dos seus amiguetes. Agora, ante este novo intento de saqueo, todos os nosos veciños e os galegos non temos por que formar parte del. Polo tanto, o PP do Porriño dice que non. Menudo papelón o seu, señor concelleiro. Vir aquí a defender este atraco aos porriñeses, aos galegos e ao resto dos españois que traballan duro para pagar os seus impostos. O diñeiro público está para axudar a quen realmente o necesita, non para pagar golpes de Estado, para manter corruptelas ou financiar luxos indecentes. Non está para pagar soldos a amantes de ministros, nin para sufragar prostitutas, nin cocaína. Que clase de política ven vostede aquí a defender? Se estivésemos falando de que realmente se necesitara solidariedade entre os nosos compatriotas, creo que nós aquí xa demostramos que somos solidarios. Tanto por tema da Dana, tanto por Valencia. Nós aquí fomos e enviamos camións e enviamos axuda aos diferentes comunidades que nos pediron axuda. Ríeste, es que es unha risa la política del PSOE, claro que es unha risa. Pero no, perdona. No, no lo digo yo, lo dice la jurisprudencia. Pero non nos veñen... Mira, estou eu intervindo. Vaya por nada, usted no me como otra persona, abriendo el micro, no me interrumpes, que vamos, o es para todos o para ninguno. No, perdón, usted cuando interviene no abre el micro y dice a veces tonterías que debería escucharlas todo el mundo. Sí, que acabe, porque vamos, está haciendo un espectáculo bonito. Siga. Sí, precioso. Nós aquí espectáculo non facemos ningún. O espectáculo faino vostede e os seus presidente. Mirar, non nos veñades aquí con contos. Esquécense de que temos que pagar un golpe de Estado en Cataluña e aparte soster a un goberno corrupto da nosa nación. O diñeiro dos porriñeses non está para manter nin o irmán do presidente, nin a súa muller, nin as súas queridas, nin os seus aloxamentos. Señor concelleiro, cando creíamos que non podían caer vostedes máis baixo, veñen aquí a defender o indefendible. Se queren diñeiro, que lle vayan a pedir o número 2 do seu presidente, o señor Ábalos, que lle pidan a Coldo, que lle pidan a Lama, que lle pidan ao seu irmán, que lle pidan a Begoña. Os porriñeses non, vamos a decir evidentemente non. Bueno, eu neste... Home, dixo que era un minuto, que explicaba o sistema económico nun minuto, pero eu a verdad que me perdín. Será moi sinxelo, Vanessa, pero creo que o argumentario hai que seguirlo. Eu entendo que tiña que seguir ese argumentario. Eu misturar neste tema de forma interesada, no? O Partido Popular, de que os independentistas o que están para roubar, están para romper a España, que nunca colaboraron co Estado español e nunca axudaron ao avance do Estado español. Creo que é un discurso que hoxe en día non cree nin quen a súa manteca. É un discurso que non vai a ningún lado a día de hoxe, Vanessa. O Partido Popular, cando ten necesidade de gobernar o Estado español cos independentistas, faino e nin lle veñen colores á cara. Faino, sin maior problema. E logo atreves a decir que quere romper e que non romper. Hai independentistas bons e independentistas malos. Iso vai, según lle vai unha visa, pois fala dela. E vos facedes exactamente igual. O que xe é unha realidade é que se nunha condonación de débeda proposta polo Estado español a todas as comunidades autónomas, claro, a cada un en función da débeda que ten,
Pois é certo que quen paga a débeda son os impostos que recauda o Estado. Pero tamén é certo que quen paga a débeda actual de Galiza son os cidadáns galegos, non? Ou saca as ruedas do seu bolsillo. Nin saca as ruedas os cartos para pagar a débeda hoxe en día que ten contraída. Por tanto, iso é unha realidade. Si é certo que se o Estado español fai unha proposta de condonación de débeda non só a un territorio, sino a todo o territorio español, en distintas comunidades autónomas, vai beneficiar en certa medida a todos eles, cada un no seu grado. Non acollerse a iso só por un procedimento político que está sobre a mesa, porque non é un tema técnico ni un tema económico. A día de hoxe, o procedimento popular de oposición é puramente político. E agora vamos, para dicirlo, asumir o que é político, non retrozadas esta cuestión. Aproveitar esta moción para falar de casos de corruptelas, de corrupcións de uns e de outros. Eu creo que tamén debías pensar un pouquinho, e debía pensar todo o Partido Popular, e eu non vou ser quen abone esa tesis. Agora, porque podo facer mención a varios casos, de número 1, de número 2, de organizacións políticas, de sedes, de martillazos, podo facer un feixe de cousas. Non vou entrar nese xogo. Agora, o argumentario está ben, Vanessa, de virtuar o fondo da moción con todo iso de problema, perde forza o vosso argumentario. Perde forza. O digo con toda claridade. E remato. Os partidos nacionalistas non queren romper a España, queren ter autonomía propia, queremos ter autogoverno, queremos xestionar nós os nosos recursos. E así de claro, e os cataláns fan o mismo, e os vascos fan o mismo. Ou entender de unha vez por todas que estamos nun Estado plurinacional ou seguimos a RQR e estamos nun Estado plurinacional e que se demanda máis autonomía é legítimo, está recollido pola carta que vos tanto defendedes, que é a propia Constitución Española. Acabar xa con esa cantinela. Ou só somos vos cando vos axudamos a gobernar o Estado español e somos malos cando defendemos nosos intereses. Está ben xa desa parafernalia. Está ben. Non estamos de acordo en que Galiza que se acolla a esta condición de débeda. Debe facelo e logo debe de restribuir en función de necesidades, pode ser gasto social, que preferiblemente ten ese sentido, pero logo de restribuir esa débeda que deixa de pagar, pois, claro, ten que logo distribuir en gasto social e outro tipo de gasto. Non acollerse non é malo para Galiza, como vos decides, non é malo para Galiza. É malo, se non vos acolledes, é bo para Feijóo. E é malo para Galicia se non o colledes, se non aceptades. E así de claro. A cuestión política non é técnica, ni económica. Por alusión, señora Vanessa, voulle aclarar unha cousa ben tamén explicada para que vostede entenda ben. Cando vostede fai alusión só de que mandamos xente a Gana, mandamos tal, explíqueme unha cousiña. Nos, dende un primeiro momento, agradecemos esa voluntariedade dos asentes e preguntamos, efectivamente, se ian cobrar horas extras ou foran libre voluntariamente. Acláreme
cando a xente vai libre voluntariamente, por que ten que levar vehículos municipais? E por que se deixou a Protección Civil atrás? E por que se marcharon os axentes cun arma reglamentaria que non pode sair da comunidade sen autorización? Explíqueme vostede un montón de cousas, vale? Como o uso de gasolina a conta do Concello, o uso dos vehículos municipais. Non faga alusións do que despois non saben contestar, vale? Entón, creo que debe quedar claro iso, porque a vostede gustalle moito envenenar este asunto. En ningún momento esta oposición, o grupo do PSOE, falou mal de mandar voluntarios alá, vale? En ningún momento. O único que se fai e que se fixo é poñer de manifesto que se enviou de forma non aceitada, estipulada e acorde á lei. Vale? Tamén, cando fala de voluntariedade co tema da Dana, a que se refire tamén? Ao Estamos falando, Vanessa, me podes permitir? Estamos falando, pero iso que alusión. Vanessa, está, David, queres falar? Porque senón... Dictador non, quero dicir, por alusións e cando por alusións e cando se fala dunha persona, en concreto non se falou nada de vostede está falando un punto, despois ten logo se pregunta, pode falar o que queira, sin problema, que non lle corto o micro, pero fala o que lle apetezca, que nunca se lle corto o micro a nada. David. Ahora sí. Eu non vou entrar no xogo que plantea a señora Vanessa Ucha, pero un recordatorio do que significa o seu partido, o único condenado por corrupción na historia de España, con máis de 12 ministros ingresados en prisión por roubar, como dice vostede, por roubar, con 12 ministros de 15 que tiña José María Aznar, ven a amiga a decir iso, falando da Dana, se quere falamos do Ventorro tamén, e do presidente de Valencia. Falemos de personas honradas, muller, e de actuacións honradas. Falemos, se quere falamos de Valencia, hombre, cando queira, e de justificar certas actuacións. Falamos disso, pero non, mire, vamos ao tema, porque senón acabamos liándonos. Renunciar a esta deuda é renunciar ao 33% dunha deuda. Se vostede tuvera unha deuda na súa familia e lle veñen e dicen que lle quitan o 33%, usted renunciaría? Hombre, non sei, me parece economista, de economista ten pouco e de facer as contas sabe facelas moi mal. Gracias. Xa lles dixen que a deuda non as pagan as comunidades autónomas, non as paga España, pagámola todos nós, autónomos, empresarios, páganas os traballadores e páganas os asalariados. Se vostedes queren gañar votos, este novo sistema de financiamento de débeda é única e exclusivamente para poder manter o presidente no goberno e gracias a RC. Foi quen impuxo isto. Oriol Junqueras abre a boca todos os días na prensa e jáctase por este acordo. Non somos nós, é Oriol Junqueras, que foi o portavoz de esta noticia, foi o portavoz e seguramente foi un acordo que tiveron que ser eles os que anunciaron. Non nos veñan a vender fume, porque non somos parvos en Galicia. Aquí temos moito sentidiño e seguiremos tendo. Os porriñeses non teñen que pagar o que non lles corresponde. Os traballadores, os empresarios non teñen que pagar isto. Se queren vostedes ganar votos a esa costa, báixenos os impuestos, báixenos. Ou, se non son capaces de facer esas cousas, se lles digo, convoquen eleccións, dígalle o seu presidente Sánchez, o CIS dalle que maioría absoluta, que as convoquen.
Non, se hai un segundo turno para o PP, pois é razonable que vaxa para o Bloque, non é outra cousa. Ben, vou insistir en que acollerse esta condonación de débeda é bo para Galiza, aínda que o PP diga o contrario, aínda que justifique esta cuestión sobre un acordo en Cataluña. Cataluña chegaría ao acordo exactamente igual, se fose necesario para o goberno do PSOE en Madrid, solo conseguido un acordo con Cataluña. Claro, conseguiría igual. Pero igual que a distribución de fondos públicos do Estado español no seu territorio, igual que neste caso concreto poñemos o grito no ceo que os cidadáns galegos pagan os seus impostos o resto da condición de débeda de toda España, porque é certo, toda esa bolsa, ese dinheiro que vai para pagar débeda, pois é do fondo do Estado español. Pero igual, cando nos demandamos investimentos en infraestructuras no territorio galego, que estamos demandando e queremos máis, tamén non só está financiada con fondos dos cidadáns galegos, está financiada con fondos de todo o Estado español e tamén con fondos europeos. E non podemos decir porque ten que colaborar un cidadán europeo en investimentos no Estado español. Vamos a ver, a redistribución de riqueza e a redistribución de fondos pois está así estipulada. Solo quedarnos cunha cuestión que cando temos que pagar a nós nos esquilman, pero cando nos teñen que dar, que nos den os andaluces, que nos den os cataláns. Por certo, salía outro día nos medios unha das comunidades autónomas con máis nivel impositivo é Cataluña. E Galiza é unha das máis baixas a nivel impositivo. Aí tamén hai unha redistribución do que se paga, do que se recauda e logo do que se investe. Non podemos ser, e non sempre rexeitamos que Galiza sexa unha comunidade subsidiaria, viva da subvención. Non só podemos decir, non se pagan impostos, pero queremos investimento. Temos que ter investimento e temos que ser corresponsables tamén no gasto. Aquí estamos en unha situación moi idéntica, moi parecida. Entón non vayamos a cuestión que nós temos que pagar a débeda de Cataluña, a débeda tamén de empresas autónomas do PP. Non só se paga a débeda dos independentistas, Entón, ese discurso cansa. E aparte non é certo ese discurso. Cansa. Non botes as mans á cabeza. Eu podo entender, por iso, a encargada de defender este punto é a que máis ideolóxicamente está identificada co argumento do Partido Popular. Pero non é algo baladí, é algo moi ben estudiado, porque eu, aparte, te entendo, levas toda a vida aí. Pero entendo que creas no que defendes, perfectamente, non podo dicir o contrario, eu tamén creo no que defendo, senón non estaría aquí. Ora, acepta que ese argumentario ten pouco peso, e é político, é porque cederlle xenreira aos nacionalistas. Pensades que non seguimos rompendo a España e imos só a roubar. Cataluña aporta tamén ao Estado español financiamento, ou non? Igual cos extremeños, igual que nós. Acabar con ese discurso. Ben, como xa informamos en comisión informativa, presentamos esta moción a petición da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública e o PSOE e o BNG. Paso a ler a exposición de motivos. A Plataforma Só Sanidade Pública de Galicia, despois de a gran manifestación celebrada con enorme éxito en Vigo, organizada pola Plataforma de Vigo e o resto de plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 denda Alameda, dada a nula resposta da Xunta de Galicia e da Consellería de Sanidade ás reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria,
reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deterioración, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP de Galicia. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como administracións máis próximas aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos da maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesibles en 24 ou 48 horas como máximo, consultas presenciais e solicitude do paciente, reorientar a atención primaria a promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañá e tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e non a ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico. Máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego que adopte os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posíveis epidemias para a saúde. Polo exposto, BNG e PSDG SOE solicitan ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1. Trasladar a Xunta de Galicia a petición de escoita e recibimento dunha representación das plataformas en defensa da sanidade pública. 2. Amosar o apoio da Corporación Municipal ás xustas reivindicacións da Plataforma pola Sanidade e facilitar un autobús que permita aos veciños e veciñas da vila asistir á manifestación do vindeiro 6 de abril. E 3. Instar a Xunta de Galicia a dotar suficientemente todas as categorías infradotadas do Centro de Saúde e do PAC do Porriño, servicios básicos diarios, pediatría, enfermería, atención temperá, radioloxía, fisioterapia, farmacia, ambulancia e aumentar os servizos de saúde mental e fisioterapia. Bueno, algunhas destas demandas xa se teñen expresado en pleno por parte dos grupos de oposición. É conocida a necesidade de que a atención sanitaria no Porriño mellore, ou a poboación do Porriño aumenta e dos concellos cunha taxa de natalidade máis alta, ademais da presencia dos polígonos industriais, e, bueno, non somos un concello exento de ter que reclamar unha mellor atención da sanidade. Esta moción ou esta proposta que nos traslada a plataforma ven un pouco a buscar o apoio dos concellos, de todos os concellos, para facer forza na mesma dirección. Nada, en principio deixo aí. Gracias. No estaba buscando. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos. Hace un rato hablábamos de que en estas sesiones no se ponen trampas, menos mal que no se ponen. Creo que todos, absolutamente todos, somos conscientes, todos, de que hay partes de la sanidad pública que necesitan y merecen una mejora. Pero ya sé que en Madrid hay uno, que el gobierno central tiene, pero en Galicia el árbol de los dineros y el árbol de los médicos los tenemos los dos sin regar este último año. No hay árbol con dinero y no hay árbol con médicos. La reivindicación es legítima, todo el mundo tiene derecho a demandar lo que considere que necesita. La atención es una obligación de las administraciones, no es opcional. El sistema debe, por supuesto, cubrir las necesidades asistenciales y de prevención de la población que demanda, pero también estamos olvidando la otra mitad de esta ecuación. Es verdad que no hay recursos porque no es querer. Los médicos son un personal que no abunda
Es decir, cada vez que se solicitan médicos para cubrir plazas, las plazas quedan vacantes una y otra vez. Cuando se quieren cubrir bajas, las plazas quedan vacantes una y otra vez. El turno de tarde no hay médico que lo demande. Tener que compatibilizar el trabajo sanitario con el PAC también es un inconveniente a la hora de cubrir bajas. Y hay un factor en Porriño, en otros sitios también, pero en Porriño que es sistemático y que es malo de tratar, que es el hecho de que somos excesivamente demandantes. Y no lo digo yo, lo dicen los médicos. Creo que hemos olvidado que en esta ecuación del servicio sanitario somos dos partes y los pacientes también contamos. Yo, en la lista esta, al árbol de los deseos que han hecho en esta moción, está muy bien, todos queremos más, pero no solo más en sanidad. Queremos más en trabajo, queremos más en educación, queremos más en medio ambiente. Todos queremos más, pero no siempre se puede tener. Pero hay una parte que sí la población podemos hacer, que es tratarnos mejor. Yo quiero, si expuestos a pedir, que la gente deje de fumar, nos evitaríamos unos grandes problemas, os aseguro, que está petada. Oncología. Quisiera que la gente repensara dos veces cuando se niega a que los colegios den según qué alimentación a los niños. Es decir, la comida basura, las bebidas azucaradas, las bebidas energéticas, no es comida para niños, no es comida para nadie realmente. El hecho de que la gente salga a la carretera drogada, bebida, los accidentes de tráfico también generan un gasto a la sanidad. El hecho de que la formación y la prevención que reivindican y demandan, lo cierto es que se convocan asambleas y nadie viene, se convocan formaciones y nadie viene, se convocan reuniones y nadie viene. Hay un montón de pequeñas cosas que van de la otra parte de esta ecuación que todos podemos hacer, como hacer deporte, como apartarnos de las pantallas, como vivir de otra manera, y no lo hacemos. Luego reivindicamos que todo el día nos atienda un médico por cada uña que se nos levanta del dedo. Es cierto, hay que reivindicar que la sanidad llegue un poco más cerca, llegue un poco más lejos, llegue un poco mejor. Los profesionales tienen una parte de responsabilidad, la administración, por supuesto, tiene otra y nosotros tenemos otra. No vamos a secundar esta moción simplemente porque creemos que es un alegato a tirar piedras al tejado de la Xunta. Nosotros estamos en línea directa con ellos, intentamos colaborar en lo posible para que los proyectos que tenemos se lleven a cabo. A veces se puede y a veces no, pero lo cierto es que creemos que el camino es el correcto. Tenemos un sistema de vacunación envidiable y seguimos teniendo enfermedades nuevas todos los días. Seguimos teniendo un sistema de cribados de cáncer, hasta ahora de colon y de mama, y próximamente también de pulmón, de cribado en los niños. Es decir, tenemos unos sistemas de cardiología, de oncología, de neumología increíbles y de otros muchos servicios, incluida la salud mental, aunque esa quiere una vuelta más. Pero lo cierto es que se está trabajando en una línea correcta y nosotros no vamos a secundar esta moción. Mire, Teresa, me parece que lo de decir que tenemos excesivamente demandantes en el centro de salud me parece una aberración. Del mismo modo que el día que usted dijo que a usted le daban cita en 3 días cuando los demás era de 15 días o más. O sea, es que me parece una barbaridad. Está descargando en la gente. Lo que viene a decir es que la gente no vaya al médico por el mínimo síntoma que tengan. Me parece una temeridad imposible. O sea, impresionante, Teresa, impresionante. No me cabe en la cabeza lo que acaba de decir. O sea, le está diciendo a la gente de Porriño que no acuda al médico. Claro, porque como ellos son médicos y pueden distinguir lo que es un síntoma de una enfermedad a mayores que de una a menores. Mira, le voy a explicar algún caso. En estos momentos la saturación del centro de salud es tal que los médicos están cometiendo errores del tipo de recetar medicamentos a gente con alergias medicamentosas a ese mismo medicamento que le están recetando. Y eso ocurre porque no tienen el suficiente tiempo como para pararse a ver el historial. Le hablo también de otros casos de gente de aquí de Porriño. Una persona que después de un diagnóstico tras una prueba médica esperando años, se informa esa prueba médica en julio y al final la tienen que meter por urgencia en febrero, este mismo mes, en quirófano por urgencia, dejándola con una hemiplegia del lado derecho.
Esto es la sanidad tan buena que usted dice que hay. Yo no dudo que hay médicos y profesionales estupendos y maravillosos y que tenemos ciertos profesionales y ciertas especialidades que funcionan muy bien. Pero vamos, delegar en la gente, como venir diciendo que estamos saturando el sistema público de salud, nada más que decir, desde luego, usted ya lo ha dicho todo. Sí, non parecen casuais as declaracións que fai a concelleira, que efectivamente hai uns meses negaba a saturación de axendas, no? Como acaba de decir a concelleira do PSOE, e que van na línea dos comentarios do conselleiro de Sanidade animando a que a xente sexa atendida no seu fogar e dicindo cousas como que a xente usa las tecnologías que te cagas, no? La gente maior usa las tecnologías que te cagas. Bueno, eu creo que ás veces falta un pouco de conciencia de por que estamos aquí. Quero dicir, coa Xunta de Galicia non hai que facer intentar colaborar e a ver se non se enfadan, non? É que hai que reclamarlle o que é do pobo e o que nos corresponde polas competencias que teña a Xunta de Galicia. As charlas de saúde mental, que por certo van a facer no Concello, está moi ben, o mellor o lugar non é adecuado porque é moi pequeno para unha cuestión do interese que pode levantar a saúde mental, pero o que é importante é reclamar un especialista de saúde mental para o Centro do Porriño, por exemplo. E como eso, pois todas as situacións e casuísticas que se están dando no centro de saúde e derivar, responsabilizar as persoas en unha falta de hábitos saudables, que ao final non deixa de ser consecuencia de unha falta de política de prevención de sanidade durante moitos anos. Claro, agora estamos efectivamente tendo que funcionar con parches porque nunca se traballou desde a prevención, que é o ideal, e aí sí que creo que é onde deberíamos chegar, pero que estamos moi lonxe desa posibilidade, non? Estamos nunha situación crisis total do sistema de saúde que non é casual, repito, quero dicir que hai un interese moi importante en desmantelar o sistema de saúde, que hai un interés moi importante en seguir con concertados a hospitais privados e que me parece unha falta de respeto e casi unha provocación descargar a responsabilidade na poboación, porque aquí quen ten diñeiro pode ir a unha consulta privada, pero quen non pode ser atendidamente no seu centro de saúde, e que non teñamos nin siquiera esa coincidencia, pois, bueno, ao final agocha detrás o que é unha ideoloxía e que é algo que claramente nos distingue, non? Entón, bueno, pois nada, parabéns polo seu posicionamento. Agora, presentamos unha moción extraordinaria fora da orde do día, un pouco por cuestión de datas e nos parece que está justificada a urxencia. É unha moción que busca preservar a memoria da traxedia acontecida en Cans no accidente do autobús de 1955. Como sabemos, en febreiro do 55 houve un accidente de autobús en Cans que deu lugar a un episodio tráxico na historia do Porriño e das localidades próximas como Mos ou Salceda de Caselas, entre outras, ao falecer 31 persoas viaxeiras que se dirixían á feira de Pontareas. Esta traxedia marcou a vida de varias xeracións no Porriño e mesmo tuvo repercusións no seu momento en medios internacionais. No lugar da traxedia ergueuse, como sabemos, un monumento que lembra o suceso. Nembargantes non deixou de estar esquecido da memoria colectiva da xeración de porriñeses e porriñesas máis novos, que descoñecen este feito. Entón, atendendo a estes feitos graves e a que o Festival de Cans públicamente está a impulsar un traballo documental de recompilación de testemunhas para non deixar en esquecemento tan tráxico suceso, o Concello Porriño, no seu 70 aniversario e en sinal de xustiza co debir da memoria colectiva e en compromiso coa memoria histórica,
pois solicitamos que tome os seguintes acordos. O primeiro, axudar a fomentar o coñecemento dese episodio da memoria histórica da vila, e, en segundo, organizar un acto colectivo que impulse a permanencia da memoria deste feito para evitar o seu esquecemento. Gracias. Bueno, o rogo vai no sentido en que, como o alcalde é moi dado a falar do bo camiño, do boa trayectoria do estado do Concello, do que é a situación económica, e sempre recurre a sentencias e a valoracións, eu creo que é unha boa oportunidade para nunca ter sesgado ese debate ou esa información. É unha boa oportunidade para que o goberno municipal pense, o concretamente o alcalde pense, que unha boa oportunidade sería que convocase un pleno extraordinario para que debatamos, ou ao menos poñamos sobre a mesa as distintas valoracións que poden ter os distintos grupos municipais sobre o estado actual do Concello do Porriño. Entón, deixolle na súa man convocar ese pleno extraordinario onde podemos falar, vostede poderá presumir, como fai moitas veces, desa situación e dos pasos realizados por este goberno, pero además tamén temos a oportunidade de pôr sobre a mesa aquelas cuestións que nos consideramos como ya non atenden a realidade. Entón, sería unha boa oportunidade, se creen no sistema democrático e participativo e transparente, pois convocar ese pleno extraordinario de debate do Estado do Concello. Sí, queríamos saber, preguntar respecto a esa obra que se anunciou, que se dotou con partida orzamentaria, que era a humanización da Praza do Sol. A día de hoxe comprobamos que esa praza está sin realizar, esa obra está sin realizar. Hai certa incertidumbre sobre os propietarios dos pisos, pero basicamente tamén dos propietarios das plazas de garaxe, e queremos saber cal é a situación actual, que previsión hai de execución, que problema pode haber sobre o dereito de superficie ou o dereito desa cesión de superficie. Son cuestións que queríamos que o goberno municipal aclare e responda antes do seguinte pleno. Logo, hai un investimento realizado con cargos a unha subvención que iba a ser inicialmente ubicado ese investimento ou esa instalación no Parque de Piñeiro, onde está o Centro Alba. Aí non se executou, falamos dunha pista de skate. E logo executouse unha pista de skate con base de formigón, con elementos en superficie para a práctica de skate realizados en granito, e está na instalación que é o operador municipal, e resulta que aí nin hai actividade, nin se lle espera a día de hoxe. Entón, a miña pregunta vai: que nos conteste no momento, que motivou o traslado desa ubicación? Realizouse no límite de xustificación de subvención, e por que non se abre ao servicio da xente esa instalación deportiva? E se non se abre, cal é a razón por que non se abre o uso deportivo? Bueno, un rogo e dúas preguntas. O rogo é que agora, co chegado do bo tempo, as fins de semana, pois hai queixas, polo menos na zona onde vivo eu, na Rúa Pinar, Rendo no Palacios, por parte da veciñanza, pois hai moitísimas motos que aparcan na beira rúa. Entón, bueno, simplemente para que, sobre todo as fins de semana, pois haxa un pouco máis de vigilancia da policía local por esas zonas e polas que, bueno, e por outras, evidentemente, no que se está producindo este feito.
Despois as preguntas sobre os contedores marróns. Sabemos que vai haber aquí unha xuntanza para informar, é positivo, tremendamente positivo, sobre esa fracción orgánica, só que consideramos que é insuficiente. Entón, a pregunta é se nós consideramos que o envío postal de información a través de folletos ou do formato que sexa, pois que é moito máis efectivo e chegaría a toda a poboación do Porriño, sobre a información sobre esa fracción, habida conta que a cantidade de toneladas que se xeran diariamente, aproximadamente 2, da fracción orgánica, é importante nos domicilios. E, por último, e atendendo a estas cantidades, outra pregunta sería se pensan ampliar en breve a distribución de novos contedores marróns, tanto para a Vila do Porriño como para Tornelos e como para o resto das parroquias do Porriño. Grazas. E atrás fixose mención ao mal uso dos contedores, e que se a xente depositaba nos contedores residuos non apropiados para a recollida doméstica, e instábase que hai un punto limpo e debe levarse ese tipo de residuos ao punto limpo. Teme xa de información que hai xente que vai ao punto limpo, o mellor son pequenos autónomos, que non son residuos de actividade comercial, senón son máis similares a domésticos, pero polo seu volumen non poden ir a un contedor normal e van a un punto limpo e non deixan perder un punto limpo. Eu que diría que se valore para evitar que a veces haxa vertidos incontrolados, non teñen ou a carga de ter un xestor propio de residuos é elevada, de mirar na ordenanza se hai certo volumen de certos autónomos susceptible de ir ao punto limpo e evitar ese tipo de vertidos incontrolados. Logo, respecto a contestación das preguntas que se entregou ao inicio do pleno, preguntas formuladas o mes de febreiro, pleno de febreiro, na cuarta pregunta que nos formulamos, e é referente ao tema do ruído municipal, fálase de que hai en trámite un tema de subvención coa Diputación sobre o tema de que ese objetivo sería dunha parte dotar o Concello dunha base de datos de vivendas unificada a nivel nacional na que se identifica cada vivenda mediante un identificador baseado en referencia catastral o ben de inmoble. Vale, está moi ben, pero o que se pregunta é a execución do rueiro, a implementación da denominación de cada rúa, de cada camiño, tanto no centro urbano como na parroquia. E iso non se contesta. E nós o que pedimos é en que estado está a execución dese acordo. Non esta resposta que se dá aquí, que é tirar para adiante e non responder o que realmente se pide, o que realmente se pregunta. Estamos intentando facer placas para todas as parroquias e demais, pero que hai que dotar unha partida presupuestaria moi importante, porque queremos fazer a numeración en pedra. A numeración pode ser en pedra ou pode ser en platino, que me dá igual. Pero a cuestión está que nós pedimos información, non creo que se faga, porque é complexo, que se faga o día seguinte, información, planificación, por unha senteza, que fases vai haber? Iso non se contesta. Contestades con algo que é, bueno, sacar por de diante. Oye, ser un pouco máis rigurosos, non? Ahora, sobre a reforma do... vale. Sobre a reforma do pabellón Fernández López, vimos uns decretos fai un mes, creo, de compra de un pavimento deportivo en Guadalajara, do club de balonmano dali, daquela zona. Vais a colocar, me imagino, nese pabellón, do Fernández López, e queríamos saber os nenos que estén no colexio, na área de recreo, na zona de recreo, si se van a ter que colocar algún tipo de zapatilla especial para utilizar esa pista ou van a poder entrar cada rúa, si é necesario que leven muda. Esa é a duda. Me consta que o Concelleiro e a Concelleira de Educación falaron que a AMPA tamén é ecocentro. Vale, pero eu teño pais que me trasladan esa
esa duda e que se lles dixo que tiñan que utilizar outro calzado. Entón, quero confirmar se é verdade que teñen que utilizar outro calzado para o recreo, para utilizar esa pista. Para cuidar os suelos, non sabes utilizar outro calzado, como cando entras tamén ao pabellón municipal para que se te convenga que entres cas zapatillas correspondentes, entras con botas e con arenas, pois vai rayar o parque. Os días de chuvia, ese ajetreo, os días de chuvia, ese ajetreo, ese tejemaneje de nenos entrando e salindo. Cando se pone, se terminará co centro. Digo porque o mellor non é o mellor pavimento para colocar en ese tipo de instalación educativa. Falo por ben, non por criticar. Segunda, me preguntan tamén as pistas de tenis cando estén pensadas, as que están ao lado de Fernández López, cando estén pensadas reparadas. Mesmo ten habido algunha incidencia en partidos federados de intentar paralizar os partidos. Creemos que é necesario que se revise iso. Tamén temos un rogo que para que se pinte e señalice mellor as plazas de aparcamento da zona do pabellón, xa que dá lugar a dúbidas. Mismo onte me mandaron fotos de vehículos aparcados en zonas de paso, de salida de vehículos, que estaban ou non estar divididas as plazas, así non lle queda moi claro cal é a zona de aparcamento. Ese é o rogo. E despois paso xa foto normal que se equivoquen. Está dentro do cuadrado. A mí tamén me pasaba, tamén me equivocaba, pero explicaron realmente sabe está dentro do cuadrado. Bueno, se pintan como antes, coas plazas eu creo que hai menos equivocación. E despois, en canto a modificación do plan parcial da Rúa Domingo Bueno, que se truxo fai 2 meses, 3 meses, a Concelleira de Urbanismo chegou a afirmar de que había encargado unha inspección a raíz dunha denuncia que vixe na comisión informativa de que estaban facendo obras maiores, e tuve acceso a ese expediente e resulta que esa inspección nunca se encargou. Quería pedirlle explicacións á Concelleira de que me dese resposta sobre esa inspección que ela encargou e que non consta no expediente. E outra pregunta máis sobre a gasolinera de Plenoil, que ten orden de precinto de clausura de actividade para o día 15 de abril, a da calle Domingo Bueno. Me gustaría saber que tipo de iniciativa está levando desde a Concellería de Urbanismo para que se cumpla a lei. Bueno, pois en rogos, referente ao Colexio José Fernández López, puseronse en contacto conmigo pais que din que registraron, meteron por registro que se inste a Xunta, ou neste caso o Concello, que faga o mantemento do mobiliario do parque infantil, xa que hai roturas importantes que non haxa que esperar a que algún neno se manque e que teñamos maiores problemas. Entón, manifestaronme que sí que se meteu por registro, pero que non se está facendo caso ao tema e rogamos que se vaya por ali, se mire como está ese estado dos xogos infantís que hai ali e que se lle poña remedio. Outro rogo sería que o sinal na rúa Paz Varela, xa pedimos unha vez noutro pleno que se pusera unha sinal de obrigatoriedade de cando se sae dos aparcamentos dese edificio, desa urbanización, se teña que xirar obrigatoriamente á esquerda e seguese en poñarse esa sinal. E outro día fun testemunha directa de como un rapaz estaba cruzando no paso de peóns e saiu un vehículo desa urbanización, cruzou directamente para o parking do pabellón e casi se leva a esta criatura por diante. E ainda por riba nin parou nin nada. Entón creo que é xa urxente que se poña, antes tamén de que haxa outra desgracia e botemos as mans a cabeza. Outro rogo tamén sería que neste caso, pois o alcalde agradeceríase que cando vostede intervén tamén, tanto nas respostas como cando se dirixe aos concelleiros, que encendese o micro tamén, porque senón deste xeito ímonos ver abocados a ter que vir e gravar o pleno nos tamén, porque entendemos que non se recolle todo nas actas do que vostede di. En preguntas, quixéramos preguntar se existe un registro das vivendas obrigadas a pasar a inspección técnica de edificacións e de si teñen todos, están cumprindo concretamente esta ITE que teñen que pasar os edificios. Tamén queríamos preguntar se se iniciou a apertura de expediente ao ausente da policía que practicou unha detención ilegal
contra un veciño do Porriño, tal como quedou acreditado en sentencia judicial. Outra pregunta sería se é certo que se vai recoñecer unha licenza de estanco no antigo quiosco que había en Antonio Palacios, posto que a lei di claramente que ten que haber unha distancia mínima de 300 metros con os centros escolares. E, dende logo, non se cumpre. Outra pregunta tamén sería con respecto ás respostas que nos ofreceron na contestación das preguntas que fixemos no mes de febreiro, a pregunta que fixemos foi en que convenio se recolle que a Policía Local poida sancionar nos polígonos industriais do Porriño. A contestación que vostedes nos dan, que neste caso tamén din que contestan estas preguntas os concelleiros responsables, bueno, pois a contestación que se nos deu foi que a competencia dos municipios está prevista no artigo 7 do Real Decreto Legislativo 6/2015 de 30 de octubre, polo que se aproba o texto refundido da Lei sobre Tráfico e Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Viaria. Bueno, nós fixemos esta consulta, vale? Actualmente non existe ningún acordo co Concello do Porriño para que a Policía Local actúe nos polígonos. Antes había un protocolo que asinaban os xefes da Policía Local e da Garda Civil de Tráfico, aínda que isto non tiña ningún valor xurídico e así o acredita o informe do Avogado do Estado solicitado o pasado ano. Por iso, estáse a promover a firma de acordos de colaboración entre a Xefatura de Tráfico e as alcaldías. E até a data de hoxe non se asinou ningún porque o Concello debe aportar un informe urbanístico delimitando as travesías e, ademais, sinalizadas adecuadamente. Ningún destes acordos foi asinado ata de agora, polo tanto, a Policía Local do Porriño só lle compete a denuncia e sanción das infraccións de tráfico no casco urbano, polo que entendemos que se están a aboar sancións que están contraindicadas e está habendo un enriquecimento injusto do Concello neste xeito. Entón, sí que queríamos aclaración sobre este aspecto. Eu o que lle digo é que estou neste goberno, pertenzo dende hai 2 anos, non estaba antes para facer estas preguntas e agora sí que podo fagoas. Isto de... Sí, claro que vou decir, pero bueno, xa que me contesta voulle respostar, o sea, xa que me pregunta voulle respostar. Pois son preguntas que lle estou aclarando, o sea, non ves o correcto, vale? Vale, bueno, pois non ves o correcto estas respostas. Entón, eu estou aclarando o que me están contestando que non o considero que sea verdade. Por outro lado, tamén nos din que preguntábamos que para que se identifique a persoa que resposte ás preguntas formuladas no pleno. Vostedes contestan que son respostadas por os concelleiros das respectivas áreas, pero teñen que ser asinadas, non seladas, simplemente. O sea, que as asine a persoa que os resposta para facer o que haxa que facer. Se hai que ir ao xulgado, pois iremos, pero iremos entón coa persoa que resposta no senso con que están respostando, vale? Tamén preguntábamos con respecto a preguntas sobre o Programa Integrado de Emprego, queríamos saber que persoas están imputadas ao programa, sobre todo que persoas habían saído por concurso oposición. Vostedes din que son 2 funcionarios do departamento imputados ao programa a un 60% da xornada. Esa non era a pregunta. A pregunta era quen gañara esta concurso oposición para facer este traballo, vale? Despois tamén unha das respostas que nos dan é que en referencia ao accidente que tuvo a Policía Local do Porriño, que actuaron xunto á Policía Local de Vigo nunha persecución dun vehículo que se saltou un control policial, vostedes fan na resposta alusión a que houve un vehículo de sustitución. Nosa pregunta é se que a Guardia Civil acudiu unha vez tido o accidente, non foi chamada antes, e despois se o vehículo de sustitución que se prestou era un vehículo rotulado e equipado como vehículo policial ou senón que sentido tiña que lle desen un vehículo de sustitución. Moitas gracias. Na zona do Cristo dos Cachos, onde está o
Onde está o parqueciño aquel? Pídeme un espello para incorporarse á rúa Travesía, a Travesía Fernández Areal, que ali, ao estar o muro moi cerca na salida a man dereita, de que varias veces ten habido incidentes de algún golpe incluso tamén. Sabes onde che digo? Non está a panadería del Carmen, ao lado, ali. Alejandro, quedoume unha... Si, respecto a estas respostas que nos ofreceron das preguntas feitas no mes de febreiro, vostedes tamén contestan a pregunta en relación á resposta respecto ao aparcamento de autocaravanas. Preguntamos se o prazo máximo de pernota de 24 horas ou é un estacionamento continuado de caravanas. Vostedes respostan en relación a esta cuestión indicar que existe unha ordenanza municipal que regula o aparcamento das autocaravanas. Pois ben, podolle traer aquí 500.000 fotografías de distintos días, distintas horas, no que iso é un parking particular, no que hai vehículos, no que hai autocaravanas, e ningunha ten nin fai que se cumpla a ordenanza municipal. Entón, o que pregamos é que, xa que se anunciou como un parking de autocaravanas, que sexa así e que se cumpla a ordenanza municipal. Claro, pero eu non teño que denunciar, refírome, hai unha policía local, non?